Vamos a dar comenzo ao pleno deste mes, pleno ordinario. Neste momento hai unha ausencia que é un compañeiro do Partido Popular, pero, bueno, esperemos que se incorpore ao longo do pleno. E, polo tanto, pues eso, vamos a dar comenzo. Boa tarde de novo, aos veciños que nos cidades escoitando. Secretaria, desa palabra, iniciamos o pleno. Punto número 1 da orde do día, asunto 4953, Secretaría, a aprobación da acta da sesión anterior correspondente ao 21 de decembro de 2021. Algo sobre a acta. Perdón. Aprobamos entonces a acta. Sí, queda aprobada. Punto número 2 da orde do día, asunto 4954, expediente 10/2022, dar conta do período medio de pago, cuarto trimestre do exercicio 2021. Ben, este punto é dar conta do expediente, por lo tanto, pasamos ao seguinte. Dase conta entonces do ditame, alcalde? Sí, dase conta do ditame. Ben. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión realizada con data 19 de xaneiro de 2021, dándose lectura extractada ao ditame así adoptado. Pois ben, a Comisión dase por enterada do trámite realizado para os efectos da súa elevación á consideración plenaria. En función dos datos proporcionados pola intervención municipal e remitidos ao Ministerio, o período medio de pago de entidade, período medio de pago global, ascende a 30,36 días. O ratio das operacións pagadas ascende a 30,28 días. O importe das operacións pagadas ascende a 2.544.510,56 euros. O ratio das operacións pendentes ascende a 31,31 días e o importe das operacións pendentes ascenden a 201.970,66. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Continuamos ao seguinte punto. Punto número 3 da orde do día. Asunto 4955, expediente 3761/2021. Recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2022. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 19 de xaneiro de 2022. Salvo indicación en sentido contrario, darase lectura extractada ao ditame así adoptado polo devandito órgano colexiado. Pois ben, a Comisión Informativa, en votación ordinaria, por 6 votos a favor, dos membros presentes física e telemáticamente do Bloque Nacionalista Galego, PSOE e do Grupo Mixto Avante Pollo e 4 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular, acordou ditaminar favorablemente o asunto e propor ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo suspensivo formulado pola interventora municipal no seu informe de data 4 de xaneiro motivado na existencia de facturas para as que non existía crédito para a súa aprobación no seu exercicio orzamentario 2021, as cales figuran na relación de facturas número 4 que obra no expediente, por importe total de 63.096,35 euros. Por entender que o tratarse de servizos ou suministros correctamente prestados á Administración local durante o pasado exercicio 2021, a non aprobación das facturas daría lugar ao chamado enriquecimento inxusto da Administración e motivado tamén en non seguir agravando os prazos de pago fixados na legislación vixente. Segundo, aprobar o recoñecemento dos créditos que figuran na relación de facturas número 4 que se xunta. Relación de facturas número 4 comprende un total de 106 facturas ascendendo ao importe total de 67.045,49 euros. Xúntase relación no expediente 3761/2021. Terceiro, aplicar con cargo o orzamento prorrogado do exercicio 2021 vixente no actual 2022 os créditos mencionados con cargo ás aplicacións que corresponden ás cales se efectuaron as correspondentes retencións de crédito. Gracias, Paula. Abrimos o turno de intervencións ao concelleiro de Facenda, Xulio Barreiro. Boas tardes. Bueno, se trata dun expediente de recoñecemento de crédito de facturas que algunhas delas carecían son do ano 2021
e algunhas delas carecían de crédito. Do ano 2021 quedaron 83.000 euros de facturas sin crédito, das cales 3.900 sí tiñan crédito, pero entraron, digamos que o día 31 pola tarde e, polo tanto, non poderon ser aprobadas dentro do exercicio e hai que reconocelas agora. Desas facturas, deses 83.000 euros, 67.000 euros son os que forman un expediente de recoñecemento de crédito por carecer de crédito no ano 2021. O que se pretende con este expediente levantar os reparos que a intervención fai sobre estas facturas que carecen de crédito e aprobalas para poder liquidalas con cargo ao orzamento do ano 2022. Todo o que contén o expediente. Gracias, Xulio. Continuamos o turno de intervencións. Silvia Díaz. Sí, boa tarde. Bueno, está explicado, trátase de aprobar este recoñecemento da relación de facturas, penso que é a número 4, que necesitan de aprobación plenaria porque se trata de actuacións que xa foron realizadas no exercicio do ano pasado, que inclúe, por un lado, como explicaba o Concelleiro de Facenda, 4 facturas que se rexistraron nos últimos días do mes de decembro, que, polo tanto, non houbo marxe de tempo para poder tramitalas dentro do exercicio, e, por outra banda, facturas de varios servizos e suministracións que se fixeron ao Concello e que quedaran pendentes de aprobación por carecer de crédito suficiente. Prácticamente, na súa maioría, correspóndense con maquinarias para diferentes actuacións de vías e obras, materiais de construción, materiais de ferreterías, electricidade, fontanería, etc., para reposicións de arranxos e de necesidades que houve en distintos lugares do municipio, ou pezas de recambio para mantemento, para reparacións dos vehículos municipais, etcétera, que sería prácticamente o importe total de toda esa relación de facturas. Penso que é unha relación que, unha vez se aprobe, se financia con cargo ao orzamento vixente, o deste ano, que é o prorrogado do 21, onde estaría xa o crédito reservado para responder a este importe. Como decía Xulio tamén, o acordo supón tamén a necesidade de levantar o reparo que formula a intervención municipal, como dicía antes, porque son facturas para as que non existía crédito para aprobalas dentro do exercicio na que se realizaron, que sería o ano pasado. Pouco máis, xa ben ditaminado da Comisión de Facenda, mantemos o sentido do voto para aprobalo. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio Gis, o portavoz do PSOE. Sí. Eu creo que está suficientemente explicado, non teño máis que engadir. Gracias. Continuamos o turno de intervencións. Sí, nos vamos a manter a abstención igual que na comisión. Ben, gracias. Entón, non sei se abrimos un segundo turno co presidente da comisión, se quer intervir, se non pasaríamos á votación. Ben, abrí. Sí, quería engadir, xa para rematar, que os reparos son basicamente porque nos decidimos, non hai contratación para determinadas facturas e se ceden aqueles suministros que se fan de materiales de construción, de ferretería, de material eléctrico e informático, e xa se deu instruccións a semana pasada a contratación para que se axilizaran estos expedientes de contratación que xa estaban en marcha, pero que requieren bastante traballo por parte dos técnicos municipais para polos en marcha. Pero pronto empezarán a gotear estos expedientes e poder realizar as correspondentes contratacións. Ben, pasamos ao turno de votación.
Se non hai ninguna palabra, votamos nominalmente ou recollemos só, porque o acordo entendo que é o mesmo da comisión, por lo tanto recollémolo tal e como está na comisión. O acordo con votos favorables e abstencións. Sí, no presente caso, polo tanto, mantendo a mesma proporcionalidade, contaríamos, reflectiríase como resultado da votación 5 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, 3 votos a favor do Partido Socialista, 1 do Grupo Mixto, Avante Pollo e 7 abstencións do Partido Popular. Correcto. A ver. Ben, pasamos ao seguinte punto. Gracias. Punto número 4 da orde do día, asunto 4956, expediente 3528/2021, reclamacións Orzamento Xeral exercicio 2022. Presidente, é necesario... Perdón. Sí, desculpado. Ben, disculpar. Continuamos, Paula. Grazas, alcalde. Ben, presidente, neste caso é necesario que o Pleno proceda a levar a cabo a ratificación deste expediente na orde do día, por canto que, con posterioridade a ser elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas na súa sesión ordinaria de 19 de xaneiro de 2021, con data 20 de xaneiro, presentouse unha nova alegación que non tería, por tanto, sido elevada a consideración da Comisión Informativa. Ben, o que procede, por lo tanto, a votar a inclusión da orden do día deste punto. Entonces abrimos un turno de votación. Nos estamos de acuerdo en incluílo. Ben, e o resto dos portavoces, entonces recollemos. Sí, eu estou de acordo en incluílo. Sí, de acordo. Ben, Sí, entonces, de acordo, nós tamén. xa recollemos. Gracias, alcalde. Expediente elevado nun primeiro momento a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas, tal como se indicou en sesión realizada con data 19 de xaneiro de 2022, no que se daba conta da presentación das alegacións achegadas ao rexistro con data 3 de xaneiro de 2022, número rexistro de entrada 2022-2 e 17 de xaneiro de 2022 con número rexistro de entrada electrónico 76. Pois ben, estas alegacións eleváronse a consideración deste órgano colexiado xunto cos correspondientes informes emitidos por parte da intervención municipal con data 3 de xaneiro e 18 de xaneiro de 2022. Alcalde, salvo indicación en sentido contrario, darase igualmente lectura extractada ao ditame así adoptado por parte da Comisión Informativa de Urbanismo e con posterioridade darase conta igualmente da alegación presentada con data 20 de xaneiro de 2022. Pois ben, a Comisión Informativa, tras o debate en votación ordinaria, por 6 votos a favor e 4 votos en contra, adoptou o seguinte ditame. Primeiro, desestimar as alegacións presentadas con data 3 de xaneiro de 2022, número rexistro de entrada central 2, 17 de xaneiro de 2022, número de rexistro electrónico 76, segundo as consideracións reflectidas no informe da intervención municipal de data 3 de xaneiro e 12 de xaneiro de 2022, por non ter amparo en ningún dos supostos previstos no artigo 170 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobando expresamente o Orzamento Xeral Municipal correspondente ao exercicio 2022 co contido e anexos aos que se refire o acordo de aprobación inicial de 21 de decembro de 2021. E segundo, dar traslado do acordo que así se adopte ás persoas que teñen presentado
os escritos con indicación de que contra os mesmos poderán interpor recurso contencioso administrativo nos termos e prazos previstos na Lei 29.1998 de 13 de xullo reguladora da xurisdicción contenciosa administrativa. Ben, como se indicou, con data 20 de xaneiro de 2022, preséntase unha terceira alegación por rexistro de entrada, o Rexistro Central de Entrada número 145, reclamación e alegación vinculada a temas de persoal que foi obxeto de sendos informes por parte tanto da Intervención Municipal como polo Servicio de Persoal de data igualmente 20 de xaneiro de 2022. No informe da Intervención Municipal, tras as consideracións realizadas, conclúese que, en base aos argumentos expostos, pode desestimarse o escrito presentado como reclamación por non corresponder a ningún dos supostos taxados no artigo 170 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, sen prexuízo do dereito do reclamante de formular recurso contencioso administrativo. Ben, e igualmente incluíase informe do Servizo de Persoal no que se daba conta e se remitía para o seu coñecemento por parte de pleno dos trámites que se están realizando en relación con as alegacións presentadas con esa data 20 de xaneiro. Xa vemos o turno de intervencións. Concelleiro de Facenda, Xulio. Sí, bueno, se tratan de emendas ao orzamento que non están recollidas no artículo 170 da Lei de Facendas Locais e que, polo tanto, non poden ter a consideración de reclamación ou de emenda ao orzamento. Moitas destas ideas que se poñen aí pois aparecen xa contempladas no orzamento ou van a ser actuacións que se van a levar seguramente ao longo do ano 2022. Hai outras que é unha cuestión de gusto, hai quen quere que haya menos festas e máis teatro, pero eso é unha consideración que efectivamente os 17.000 habitantes de Pollo cada un podía ter unha idea distinta de orzamento e iso non quere dicir que todos poidan ter dereito a facer ese tipo de consideracións. Teñen dereito a facelas, pero evidentemente non poderíamos colapsar o Concello con ese tipo de reclamacións. As cuestións polas que se poden facer reclamacións ao orzamento é cando aquelas relacionadas cos trámites de elaboración do orzamento que non se cumplan o establecido na Lei de Facendas Locais e na Lei de Bases de Réxime Local. A omisión do crédito necesario para dar cumprimento ás obrigas que figuran no orzamento e, por último, os ingresos insuficientes para a realización de gastos tamén contemplados no orzamento. Ninguna destas cuestións se infrixen e digamos que ninguna das emendas ou das reclamacións realizadas ao orzamento se poden contemplar dentro destes tres apartados da Lei de Facendas Locais e, polo tanto, o que corresponde é rexeitar as reclamacións aínda considerando que algunhas poderíamos estar de acordo con elas, outras evidentemente non. Hai incluso algunhas que se entra en contradición a primeira coa segunda. Pero atendendo, digamos que a normativa legal establecida, pois non poden ter a consideración de reclamación ao orzamento e, polo tanto, non se poden aprobar. Nada máis. Gracias, Xulio. Continuamos o turno de intervencións. Silvia. Pois sí, bueno, como se expoñía ao principio, dentro deste período de exposición pública da aprobación inicial do orzamento municipal, recibíronse 3 escritos, un dunha persoa física, outro do sindicato Uso, que é Unión Sindical Obreira, e outro asinado conxuntamente por
por 3 asociacións, a Asociación Veciñal da Laxe, a Asociación Veciñal Cultural e Recreativa de Conbarro e a Asociación Veciñal de San Salvador, pois donde se fan suxestións e propostas de investimento, bueno, referidas a diversas áreas e ao ámbito de diversas concellerías, así como pois tamén se fai pois modificacións, propostas de modificacións nas diferentes partidas das aplicacións orzamentarias. Bueno, pois como se decía, son propostas de actuación que a xuicio, a valoración dos asinantes pois sería necesario acometer. Bueno, son para ter en conta, o Goberno Municipal vainas a ter en conta para estudalas e para valorar incluílas dentro das prioridades ben deste exercicio ou ben dos seguintes. Por citar algunha delas, bueno, pues son melloras de distintos viais do Camiño Real, do Camiño do Souto, no Camiño de Sidrás, ou, bueno, reposicións de distintas tubaxes. Tamén se fala da necesidade de aumentar os aparcadoiros ou sustitución de luminarias por outras de baixo consumo e pois tamén unha batería de propostas de programacións culturais e de patrimonio. Tamén se propón pois, un inventario arqueolóxico da illa de Tambo. Logo hai outra cuestión nunha destes escritos presentados que pregunta polo referente á partida de 300.000 euros para a adquisición de terreos para o Centro de Saúde. Bueno, por explicar que foi unha partida que se consignou no orzamento do 2021, que pola complexidade dese procedimento non houbo tempo de executala dentro do exercicio e que ese crédito se incorporará ao orzamento de 2022 unha vez que se aprobe a liquidación do ano pasado. Como dicía, son propostas todas elas a valorar ou a ter en conta. Algunhas teñen perfecto encaixe dentro das liñas de actuación ou mesmo están xa recollidas dentro das previsións para realizar este ano, mais estes escritos non poden ter a consideración de alegación e non teñen cabida dentro dos supostos legais que están moi pautados e moi marcados pola lei das facendas locais para poder ser consideradas como reclamacións ao orzamento municipal. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Portavoz do Partido Socialista. Sí, moitas gracias. A ver, en canto, bueno, creo que está suficientemente explicado, non hai, bueno, pues hai unha serie de plantexamentos de moi diversa índole, hai, bueno, unha serie de cuantías para abordar unhas determinadas obras que, bueno, son cuantías que consideramos que en moitos casos non son suficientes, se plantexan inversións que, bueno, que son interesantes e que moitas delas están contempladas, outras delas están previstas. Hai, bueno, pues, diferentes iniciativas en temas de sustitución de luminarias. Bueno, decir que temos varios programas neste sentido, bastante máis ambiciosos. Estamos ao redor de 200.000 euros con programas de fondos europeos para abordar a través da Diputación con sustitución de luminarias todos os anos que están abordando. E tamén, bueno, este ano tamén se porá en marcha a execución dun proxecto europeo por casi 1 millón de euros para a sustitución de luminarias, quero decir, bueno, moito máis ambicioso do que aquí se pide. Logo, moitos dos plantexamentos están metidos noutros programas en tramitación que estamos facendo ante outras administracións, que, bueno, en breve teremos unha resposta xitada a moitas das problemáticas que aquí se plantexan. E logo, moitas outras están recollidas no propio orzamento e outras, bueno, pues entendemos que non son cuantías suficientes para abordar obras que require, pues, obras de maior envergadura que cuantías que se plantexan aquí. En calquer caso, tomamos nota porque, bueno, en moitos casos son iniciativas interesantes e que poden, bueno, pues, enriquecer o noso plantexamento, as nosas previsións que facemos dos diferentes departamentos para abordar as inversións de cada ano. Estes son os tipos de propostas que son necesarias, propostas constructivas que
que fixen cuantías con propostas concretas e que, de alguna maneira, pois, ao contrario que o Partido Popular, que sopón, pero non propón alternativas, polo menos hai colectivos que sí propoñen alternativas. E logo hai outra serie de alegacións feitas por un sindicato pois, que se refire a contratación de plazas, eliminación da temporalidade, bueno, unha serie de cuestións en materia de persoal que tamén entendemos que os están abordando ou que se abordarán en breve, porque a propia legislación xa nos obriga a facelo. E pouco máis teño que engadir. Gracias. Partido Popular, o turno do Partido Popular, o portavoz. Sí. Bueno, un pouco sorprendido despois de escoitar os portavoces tanto da Avante Pollo como do Partido Socialista, donde, por un lado, non sei se queren quedar ben e votar en contra, pero, bueno, a realidade é que isto é o segundo ano que sucede o mesmo, que hai colectivos que por falta de diálogo, por falta de transparencia, por falta de participación, fan unha serie de alegacións e van a quedar, unha vez máis, rexeitadas polo equipo de goberno. Leo textual, e nos din no escrito que presentan, tamén é certo que dentro do goberno municipal nunca existiu preocupación por unha verdadeira democracia participativa. Presentar propostas á veciñanza, explicar as diferentes partidas, escoitar aportacións, etc. Estamos en dúbida diante dun modelo político que non conta coa opinión dos veciños e veciñas. Os representantes elexidos se creen que foron para facer o que lles dá a gana, conquerindo con elo o aburrimento ou apatía social ou non renovación de xuntas directivas de colectivos sociais ou mantendo un contacto solo con aqueles máis da órbita. Como non se deron as mínimas condicións para poder coñecer cal foi o proceso para elaborar o apartado de gastos, vémonos no abrigo, unha vez máis, de facer as oportunas alegacións. Isto non son afirmacións do Partido Popular, senón que son afirmacións dos propios colectivos. Está moi ben decir no pleno que se van a ter en conta que estas aportacións, pero a realidade é que un ano máis o que vamos a facer é, en este caso, por parte do equipo de goberno, é votar en contra de aportacións que fan os colectivos. E desde o Partido Popular o temos claro, creo que isto se podría incluso haber evitado con unha simple reunión informativa donde se lles poñen pois, un pouco cales son os modelos ou incluso unha vez que presentan estas alegacións, pois reunirse con eses colectivos para explicarlle o que vostedes están dicindo aquí. Pois mira, hai partidas que xa están no propio presuposto ou hai outras que vamos a incorporar, pero eso non se fai. Logo, como non se fai, o que teñen que facer os colectivos é dirixirse ao equipo de goberno mediante alegacións. Logo, eu creo que volve a ser un fracaso dun goberno que presumía e anunciaba nos seus piares que ia ser participativo e transparente e por segundo ano consecutivo o que é un feito real é que vostedes van a votar en contra de aportacións que fan veciños e asociacións veciñais. Logo, nos o que sí temos claro é que a estes colectivos se debería escoitar, que estes escritos seguramente se podrían haber evitado se vostedes cumpliran o que habían, en este caso, comprometido o ano pasado no presuposto de que se iban a reunir cos colectivos, que lle iban a dar información, e non vale decir que ainda estamos elaborando ou estamos en trámites de elaborar un organismo, unha reunión, se hai vontade, se pode facer sin ningún tipo de problema. Convocar os colectivos, explicar o que se quere facer, non fai falta un protocolo especial. Conforme pode facer o partido que está na oposición, moito máis vostedes que están gobernando e teñen moitos máis recursos do que podemos ter nós desde a oposición. Logo, eu creo que volva a ser estas alegacións un tirón de orellas ao equipo de goberno e eu creo que vostedes deberían de reflexionar porque non se trata de repetir nen de enviar notas de prensa dicindo que son participativos, que son transparentes, non, porque ao final, neste escrito, lle veñen a decir o que nos ven e o que eles opinan desde fora e o que os colectivos veñen a decir é que non están dando oportunidade á hora de darlle a voz e a palabra a estes colectivos. Gracias, Ángel. Rematado este primeiro turno de intervencións, abrimos o segundo turno. Concelleiro de Facenda. Sí, vamos a ver, en primeiro lugar, eu teño que dicir que durante 12 anos funcionou un Concello de Participación Veciñal en Pollo, hasta que o Partido Popular o dinamitou, e vou a recordar con motivo de que, e foron da construción das beirarrúas
na Pinela, para que todos nos Pinela e Chancelas, en donde promoveu que determinados colectivos e veciños se encerraran no Concello de Pollo, e de aquela encerrona saleu pois o Consello de Participación Veciñal deixou de funcionar como viña funcionando. En todos eses anos se reunía este concelleiro e os demais concelleiros do equipo de goberno pois cos colectivos de forma na forma prevista nese regulamento, se lle daba conta e tamén podían facer aportacións. Ben, é verdad que era difícil que determinadas aportacións ou determinadas consideracións tuveran cabida dentro dun orzamento. Pero non é verdade de que non houbera participación. Por lo menos hasta que o Partido Popular a dinamitou. Vostede dice que non se teñen en conta as aportacións dos colectivos. Si se teñen. E que non temos reunións cos colectivos. Eu non sei as que teñen ustedes. Eu non dudo de que vostedes teñan reunión cos colectivos, pero non debía pôr en dúbida as reunións que temos os demais grupos políticos que están gobernando, que si as temos e conocemos perfectamente as necesidades tanto dos veciños como a organización e do propio Concello e a capacidade do propio Concello. Por lo tanto, nós si sabemos as necesidades que teñen os veciños. Nós conocíamos das demandas estas que están plantexando aquí. Na elaboración dos orzamentos, e o reitero unha vez máis, o capítulo de investimentos, digamos que nos últimos anos é, digamos, un esqueleto. Porque nós, se ou elaboramos os orzamentos no mes de marzo ou abril, unha vez que coñezamos cales son as previsións das outras administracións de cara ao Concello de Pollo ou as distintas liñas de subvencións, ou senón, o que podemos facer é un bluff no aire. Podemos dicir que vamos a facer non sei cantos saneamentos e despois resulta que non hai subvencións para facer esos saneamentos e non se poden facer. Entonces, esas previsións se van facendo ao longo do ano a medida que van salindo as distintas liñas de actuacións. E algunhas destas solicitudes que hai aí terán cabida dentro destas subvencións que poidan salir. Vostede dice que se podían evitar estos escritos. A min os escritos non me molestan, todo o contrario. A min os escritos me parecen ben. O que non me parecen o mellor é que é adecuado de chamar de reclamación ao orzamento ou emendas, porque non nos son coestablecidos na normativa vixente e que nós non podemos saltarnos. E, polo tanto, terémolas en conta, claro que sí. As que son posibles, habrá outras que non son posibles. Nada máis. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervención. Silvia. Abro o micro, Silvia. Silvia. Sí, perdón. Tarda un segundiños en activarse. Gracias, perdón. Nada, que decía que por responderlle ao portavoz do Partido Popular o que non se debe tampouco intentar confundir, que decir, aprobar en este punto, estimar ou desestimar estes tres escritos que os supostos da lei non permiten darlle a consideración de alegacións e, polo tanto, telos en conta como reclamacións ao orzamento, eso é tentar confundir. Eu entendo que o Partido Popular vai a votar a favor destas reclamacións e podo-me imaginar cal é a intencionalidade que hai detrás desta actuación do Partido Popular, que é un pouco o que nos ten acostumados, non? Pois é tentar espallar, como acaba de facer na súa intervención o portavoz do PP, esas difamacións e acusacións sempre de ocultación ou de falta de transparencia que se intentan deslizar constantemente. Eu non podo verlle outra intencionalidade que non sexa froito de
da rabia dunha oposición que no canto de actuar como unha oposición que sería que a veciñanza de Pollo se merece, unha oposición que traballe pois de maneira seria e responsable e de maneira constructiva, como fixeron precisamente estas asociacións nestes escritos, pois propoñendo iniciativas e propoñendo pois, distintas actuacións. Non o fai a oposición, non? A súa dedicación é buscar pois, calquera ocasión para sabotear e para entorpecer os procedementos que quere ou que leva a cabo o goberno municipal. Eu non sei, as acusacións de falta de transparencia, a oposición tivéchedes oportunidade de presentar as vosas propostas, salvo omisión pola miña parte, penso que non presentáchedes dentro do prazo onde estivo a vosa disposición a documentación completa do proxecto de orzamento antes da Comisión de Facenda e antes do pleno onde se propuxo a aprobación inicial, pois en todo ese período non vin que a oposición fora capaz de presentar ningunha proposta da que o mellor recollechedes nesas reunións que comentabas, Ángel, que tivéchedes con numerosos colectivos, pois non canalizáchedes como oposición ningunha destas iniciativas, ningunha emenda, nin foi capaz a oposición de facer ningunha contribución a aqueles aspectos que pensárades que se poderían mellorar no presuposto. Pois esas foron as achegas, 0 achegas do Partido Popular e 0 aportacións no momento cando se podían facer. Pero agora sí, en este punto que non se trata de eso, non se trata de recoller ningunha proposta deste tipo, sino de estimar ou desestimar aquelas alegacións que están dentro deses supostos tan taxados pola lei, aí sí que poñedes toda a vosa capacidade de inventiva para tentar obstaculizar ou retardar a aprobación dos orzamentos para este ano. Bueno, pois é a vosa forma de traballar, non é a nosa, temos que soportar, por desgraza, esa maneira de funcionar da oposición dese Concello, pois esa será a folla de servizos que presentades e a vosa traxectoria e pola que se vos coñece traballar desa maneira, traballar sempre á contra e traballar para obstaculizar calquera tipo de procedimento de iniciativa. E nada máis, alcalde. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio, sí. Sí, a mí me chama moito a atención que se fale de participación, de transparencia, cando precisamente as alegacións se presentan porque o propio proceso permite esa transparencia e permite que precisamente os diferentes colectivos fagan as aportacións que queiran facer, as propostas, por certo, insisto, propostas que o Partido Popular non fixo ningunha, é dicir, non se presenta un presuposto, un orzamento alternativo, non se presentan propostas alternativas, non se presentan ninguna modificación, pois esta partida debe aminorarse, debe incrementarse esta, debe abordarse esta necesidade concreta. Esa labor non a fai o Partido Popular. O Partido Popular o que fai unha labor de desgaste, de generar confusión, de generar controversia, de utilizar a determinados colectivos para determinados obxectivos, e logo, a participación ten que ser tamén de toda a veciñanza, non de determinados colectivos, máis ou menos afíns a determinados partidos, ou hai outros colectivos con outros intereses que, precisamente, entenden que teñen outros procesos de facer ver aos dirixentes políticos elexidos democráticamente cales son as necesidades máis imperiosas ou que necesitan ser priorizadas, non? Polo tanto, cando nos chegan determinadas peticións, se analizan, se valoran e se abordan en función das necesidades concretas. E hai moitas persoas que non se manifestan a través de colectivos, ou moitos partidos políticos que non teñen colectivos, ou moitos colectivos que non están manexados por partidos políticos, ou moitos colectivos que representan a determinada veciñanza, a determinada zona, ou hai colectivos que defenden cuestións máis culturais, cuestións máis deportivas, que son máis sectoriais.
Bueno, pois esta é a realidade do noso Concello e nós que estamos elexidos democráticamente temos a obligación de priorizar e cos fondos que temos disponibles e coas capacidades que temos de negociar e de xestionar con outras administracións, pois abordar unhas determinadas necesidades que consideramos que temos que dar resposta de maneira máis urxente. Evidentemente, a nós nos gustaría poder facer todo mañán, poder abordar todas as necesidades do noso Concello en mes e medio, pero os recursos son os que son e temos as posibilidades de abordar o que podemos abordar. E creemos que o que estamos facendo é pois atacar aquelas cousas que entendemos que son máis prioritarias ou máis necesarias para o ben da nosa veciñanza. E pouco máis hai que decir. Estas alegacións non se desestiman porque non nos gusten, se desestiman porque incumplen a normativa. Porque incumplen a normativa. E a transparencia, precisamente, que haya este tipo de alegacións, é unha garantía de transparencia. E logo, o que queremos é pedirle ao Partido Popular que faga este tipo de aportacións, que queremos saber que pensa o Partido Popular, en que gastaría o diñeiro o Partido Popular, que tipo de inversións abordaría o Partido Popular ou que partidas aminoraría o Partido Popular, cousa que non fai, que nunca fai. Gracias, Gregorio. Partido Popular, portavoz. Sí, vamos a ver. Primeiro, aclararlle a Silvia Díaz, portavoz da Avante, volvo a repetir, por si non entendeu mal, di que difama. Volvo a repetir o que dixen antes. Leo textual. Eu estou lendo un documento firmado por colectivos que son os que fan tales afirmacións. E repítolle, non son afirmacións que fixo o Partido Popular. Quen está dicindo que non son participativos, que non son transparentes, non é o Partido Popular, nós o sabemos. Quen o está dicindo en un escrito que creo que vostede ten constancia é firmado polos colectivos. Ese é o primeiro. Logo, cando di de difamar, vostede o que está dicindo é que estes colectivos están difamando, que foron os que firmaron este documento e os que fan estas afirmacións. Din vostedes que tuvemos oportunidade no presuposto de facer alegacións. Xa dixo o meu compañeiro cando defendeu os presupostos, que nós non íamos a ser cómplices dun documento que era tan falso como que no capítulo de inversións, donde había 600.000 euros, vostedes non tiñan. Logo, xa dixemos nese día, nós non vamos a ser cómplices. O presuposto ten que ser o documento máis importante que exista nun concello. É un documento obxectivo. E resulta que vostedes traen un documento de aprobación que nin tan siquiera teñen os cartos no capítulo de inversións. Di o señor Gregorio que non facemos aportacións. Eu lle invito, vostede é presidente da Comisión de Urbanismo, que si quere podemos contabilizar en período de rogos e preguntas semanalmente cantas levamos feito nesta legislatura. Logo, eso son aportacións, e que nós non traballamos solo unha vez ao ano, e que nós traballamos cada semana, en cada comisión, en cada pleno, lle facemos esas aportacións. E se quere, o invito a facer un repaso, e podemos ver o número, que son máis de 300 aportacións, pero nós traballamos cada día, cada semana, cada pleno. Non solo cando son os presupostos, non, cada día, cada semana, cada pleno. Tamén decía Silvia Díaz que non somos constructivos. Mire, tamén a invito a facer un repaso de todos os plenos, de todas as comisións, a ver cantas foron aprobadas de forma unánime e cantas foron aprobadas co voto en contra do Partido Popular. Mais de 90% do que vostedes presentan conta co voto favorable do Partido Popular. E lle vou dar outro dato e outro exemplo. Mire, somos tan constructivos que somos o único partido en toda a provincia de Pontevedra, en todo Galicia, que se aprobou un documento para regular os plenos e fomos os únicos que votamos a favor. Fíxese, señor Gregorio, en Mos, o Partido Socialista votou en contra dun documento que era igual ao que se aprobara na Diputación de Pontevedra que fora elaborado polo Partido Socialista. Fíxese, vostedes incluso teñen compañeiros que votan en contra de documentos que elaboran vostedes mesmos. Logo, cando din, é que non somos constructivos. Oiga, miren o que fan por aí adiante para ter a sorte que teñen vostedes de ter unha oposición que máis do 90% dos puntos que se traen a pleno son votados de forma unánime e incluso de forma moi activa, que vostedes saben os que nos traballamos, non máis que vostedes, pero o mesmo que vostedes, para ter de forma unánime un reglamento neste Concello. E cada vez que nos invitan, como pode ser no caso de participación, nos traballamos arreo. Logo, nos o que lle decimos
é que vostedes, e así está ese documento, non escoitan os colectivos. Creo que hubo afirmacións aquí nada afortunadas, como cando di o señor Gregorio que hai colectivos vinculados a partidos políticos. Mire, se se reunira con eses colectivos, iba a escoitar que se queixan de todo o que di vostede. Se queixan que vostedes, en vez de escoitar os colectivos, escoitan os veciños, e o que fan os veciños é perder o interese polos colectivos. Todo o que di que fai vostede é unha das queixas que teñen os colectivos veciñais. Di que vostedes, o goberno, pola forma de actuar, están reventando os colectivos veciñais. Porque os veciños, en vez de utilizar e transmitir polos colectivos veciñais, o que están facendo é vindo directamente ao equipo de goberno e o que fan é perder o interés por eses colectivos. Isto non é unha afirmación do Partido Popular, é unha afirmación que fan os colectivos. Invito a que vostedes se reúna con eles para que llo poidan transmitir. Señor Xulio Barreiro, oiga, o Partido Popular que capacidade ten para estar na oposición e reventar un Consello de Participación Veciñal. Mire, voulle dicir por que foi eso. Vostedes o BNG, cando están na oposición, lle interesan os consellos consultivos. Pero cando están no goberno, como non lle interesa, o que fan é liquidalos. Nós non temos a capacidade, estando na oposición, de liquidar un Consello de Participación Veciñal. O fan vostedes porque non lle interesa. Xa estamos acostumados. O BNG, cando está na oposición, di unha cousa, pero cando está no goberno, di o contrario. Cando está na oposición, está en contra das privatizacións, pero cando está no goberno, privatiza todo. Logo, está moi ben, pero non cola. Vostedes levan 27 anos gobernando en pollo, logo son os principales protagonistas e responsables do que sucede, para ben e para mal. En este caso é para bastante mal, porque lle están tirando das orellas os colectivos dicindo que non son nin transparentes nin participativos. Gracias, Ángel. Bueno, rematado este segundo turno, pasamos ao turno final do ponente da proposta. 4 minutos, o presidente da Comisión, Xulio Barreiro. Sí, bueno, vamos a ver. Parece increíble que teñamos que nos vayan a dicir que como o orzamento que presentaba o equipo do goberno era malo, pois eles non tiñan capacidade para, o Partido Popular me refiero, non tiña capacidade para presentar un orzamento mellor, é o que están dicindo. Se o orzamento do equipo de goberno, que presentaba o equipo de goberno, non contemplaba aquelas cousas que o Partido Popular pensaba que debería contemplar, o que deberían era dicilo, de forma clara, facer un orzamento, unha emenda á totalidade, presentando un orzamento alternativo. Pero iso non o fan. Igual non son capaces, é o que creemos, porque isto yo vimos reiterando así desde que vostede é o portavoz, o voceiro do Partido Popular en Pollo. Que non hai cartos para o capítulo de investimentos. Oye, señores, o endebedamento da administración pública está consagrado coa Constitución. E, polo tanto, se o Concello non ten recursos propios para financiar os seus investimentos, pode recurrir ao endebedamento. Iso é completamente legal. E se fai en todas as administracións do Estado. Por lo tanto, non sei de que falan vostedes. Quizá falan de descoñecemento, que parece o que levan vostedes máis manexan mellor. Traballan vostedes todos os días do ano e presentan alternativas ou solicitudes, rogos e preguntas. Sí, pero, sin embargo, no documento máis importante que ten o Concello e que marca as políticas que se van a levar a cabo e as estrategias de investimentos de política cultural, política deportiva, calquera delas está recollida no orzamento. E vostedes para iso non son capaces de aportar nin a máis mínima emenda, nin a máis mínima proposta. Aquí hai uns colectivos que sí fan unha serie de propostas que evidentemente recollen as propostas que eses colectivos consideran mellores. Nós temos que considerar o que é mellor para todo o Concello. Non só de Combarro, non só de Raxón, non só de San Salvador. Hai máis lugares en Pollo e pretendemos unificar todo eso. Pero nos parece moi ben que nos fagan estas propostas e non caen en saco roto. E pronto, e cando falo de pronto, pois ao mellor é un ano, ao mellor son 2 anos,
se verán esas solicitudes concretadas en actuacións. Iso é o que non fan ustedes, concretar nada. E dicen vostedes que o 90% das propostas que fai o equipo do goberno vostedes as votan a favor. É que con eso que teñen que facer é votar polo BNG, por exemplo. Porque se coinciden que as nosas propostas no 90% son boas, non busquen outra alternativa en ningún sitio. Voten polo que hai. Está funcionando. Funciona no 90%, imagínense. Somos tremendamente eficaces. É dicir, a oposición que fan vostedes completamente... Bueno, non quero utilizar un calificativo que me chame mal educado. E coinciden un 90% con nós, hombre, por Dios, non busquen alternativa. Voten BNG. Non estamos en eleccións, podo dicir. Polo tanto, sí, xa para rematar, nós non estamos en contra destas propostas, o que si estamos en contra é de que non cumplen os requisitos legais para poder considerar as reclamacións. Nada máis. Ben, gracias. Rematado o turno de intervencións, procedemos á votación. Votaremos nominalmente. A secretaria irá chamando a votación. Agis Gómez e Gregorio. Votamos rexeitar as alegacións. Entón, votamos si a rexeitalas. De acuerdo. Con carácter previo, gracias, Gregorio. Quizás, alcalde, sería preferible aclarar los términos de la votación, de acuerdo con el sentido tanto del dictamen adoptado en la Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión de 19 de xaneiro de 2022, como nos posteriores informes de intervención de 20 de xaneiro de 2022. As propostas que se levan a pleno son desestimar os 3 escritos de alegacións presentados con data, disculpade un instante, presentados con data 3 de xaneiro, 17 de xaneiro e 20 de xaneiro de 2022, de acordo cos informes emitidos por parte da intervención con data 3, 17, 20 de xaneiro de 2022 e o informe do Servizo de Persoal de 20 de xaneiro de 2022, aprobando expresamente o orzamento xeral municipal correspondente ao exercicio 2022 co contido e anexos aos que se refire o acordo de aprobación inicial de 21 de decembro de 2021 e, por tanto, dar traslado do acordo con indicación do réxime de recursos. Sí, eu que entendo que se vota é o informe en contra desas alegacións e a aprobación xa definitiva do presupuesto. A secretaria pode aclararlo mellor, pero eu creo que é o que se vota. Por tanto, o que votamos é rexeitar as alegacións. Por tanto, votos a favor, evidentemente, son os de rexeitar as alegacións, e votos en contra son as favorables a que se teñan en conta as alegacións. Ese é o sentido do voto. Por tanto, o voto de Gregorio é correcto. Voto a favor do informe. A favor, sí. Seguimos coa votación. Grazas, alcalde. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Pesada Lores e María Consuelo. A favor. Caldas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. En contra. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. En contra. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. En contra. González López María José. En contra. Martínez Blanco José Luis. A favor.
Moldes Martínez Ángel. Contra. Muiños Balea Cándido, desculpades por orde alfabético, mais está ausente na sesión. Desculpade. Pereira Martínez Sergio. En contra. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. En contra. E Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. Pois ben, alcalde, o resultado da votación nominal reflicte 9 votos a favor e 7 votos en contra. Ben, entón, entendemos que se rexeitan as alegacións, se queda aprobado o presupuesto de maneira definitiva, posteriormente será, lóxicamente, publicada a aprobación definitiva para que entre en vigor, bueno, unha vez publicado, evidentemente. Así que queda aprobado e rexeitadas as alegacións e aprobado inicialmente para ser publicado o presupuesto. Continuamos co orden do día. Grazas, alcalde. Punto número 5 da orde do día, asunto 4957, expediente 21-2022, ratificación e resolución da alcaldía, adhesión ao plan da Axenda Urbana da Deputación de Pontevedra. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión realizada con data 19 de xaneiro de 2022, adoptándose ditame do que, salvo indicación en sentido contrario, darase lectura extractada. Pois ben, non suscitándose debate ningún, a Comisión en votación ordinaria por unanimidade dos membros presentes física e telemáticamente ditamina favorablemente o asunto, propoñendo pleno a adopción do seguinte acordo: ratificar íntegramente a resolución da Alcaldía 2022-17 de 12 de xaneiro de 2022, no que se aproba primeiro a adhesión ao Plan de Acción da Axenda Urbana da Deputación de Pontevedra nos termos de implicación no proceso participativo e de execución das actuacións que se contemplen en dito plan e que sexan de aplicación neste Concello, segundo designar para todos os efectos como representante legal do Concello no Plan de Acción da Axenda Urbana da Deputación de Pontevedra a don Gregorio Luís Agís Gómez, Concelleiro de Promoción Económica e Urbanismo, e terceiro, trasladarlle este acordo de adhesión ao Servicio de Infraestructuras do organismo provincial para os efectos oportunos. Grazas, alcalde. Ben, abrimos turno de intervencións. Está aprobado por unanimidade da Comisión. En calquer caso, se hai algunha palabra que podemos abrir turno. Sí. Sí, Gregorio. Si, a ver, se trata de traer aquí a proposta de adhesión do Concello de Pollo ao Plan de Acción da Axenda Urbana da Diputación de Pontevedra. Bueno, a Axenda Urbana é un instrumento a nivel do Estado que organiza a Axenda 2030, que está é un tema moi complexo a nivel europeo que define cuestións tremendamente avanzadas de gobernanza, de como abordar as diferentes problemáticas, como definir os horizontes da gobernanza das diferentes administracións e como levar a cabo esas políticas sobre o territorio e sobre as accións concretas. Ao mesmo tempo, a Axenda Urbana Española permite tamén generar unha serie de estrategias que están vinculadas coa xestión dos propios fondos Next Generation, co cual permite habilitar unha serie de parámetros, de accións orientadas a boas prácticas e orientadas a conseguir determinados obxectivos concretos. Estes obxectivos son os ODS. A Diputación de Pontevedra pon este instrumento que pretende xerar unha axenda urbana a nivel provincial e pretende que os propios concellos participen no desarrollo e no deseño destas accións que vai a recoller este instrumento de estratégico. Ao mesmo tempo vai permitir que se fagan os pequenos concellos en base a estas determinadas accións van a poder acceder a fondos e acceder a determinados plantexamentos das diferentes convocatorias do Next Generation. Sin este instrumento, acceder a esos fondos é máis complicado para os concellos máis pequenos para abordar diferentes cuestións no ámbito do medio ambiente, no ámbito da promoción turística, no ámbito da mobilidade, na posta defensa do medio ambiente, en cuestións tales como a igualdade, a promoción da saúde, unha serie de aspectos que
que se recollen nesa Axenda 2030. Entón, o que se plantexa desde a Diputación é que os diferentes concellos participen e impulsen esta Axenda Urbana, participen no deseño deste plan de acción e entendemos que o Concello de Poio debe estar aí, debe participar e colaborar no deseño desta axenda e ao mesmo tempo implementar accións que teñan implicación sobre o noso territorio, que nos permita acceder a fondos e que nos permita tamén que estas accións se plasmen tamén sobre o territorio do noso municipio. Entendemos que é unha oportunidade para poder participar na Axenda Urbana Española a través da Diputación de Pontevedra. Por lo tanto, bueno, creemos que é fundamental estar aí e ao mesmo tempo ter a posibilidade de acceder a determinados fondos que de outra maneira sería máis difícil. Por lo tanto, bueno, se propón se propón efectivamente a adhesión a este convenio e se propón que, bueno, o representante na Diputación para abordar as diferentes accións sobre o noso territorio sea o mesmo. Por lo tanto, non sei se tendes algún plantexamento, algunha dúda ou algunha aclaración. Ben, remataches o turno. Sí. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervención. Silvia. Sí, no, moi brevemente, está explicado na proposta, o plan de acción da Axenda Urbana é unha ferramenta moi útil e necesaria non só para o que explicaba Gregorio, para a solicitude de subvencións de fondos europeos, senón tamén para deseñar a medio prazo, con ese horizonte de 2027, planificacións no eido do turismo ou da inclusión, do emprendemento, da mobilidade ou do desenvolvemento sostible. Penso que estamos todos de acordo coa proposta e que é unha oportunidade adherirnos ao plan de acción da Axenda Urbana da Diputación de Pontevedra e o voto é claramente a favor. Nada máis. Gracias, Silvia. Continuando o seu turno de intervencións. Polo BNG, Marga. Sí, nada, alcalde, un pouco, pois, eu creo que xa o explicou perfectamente o concelleiro responsable, e, bueno, dicir que evidentemente estamos totalmente de acordo con esta adhesión, todo o que sea que o Concello de Poio se sume a todos os obxectivos que teñen que ver con mellorar a calidade de vida, con mellorar os nosos espazos, con crear unha mobilidade sustentable. Dende logo creemos que é positivo para o Concello, positivo para os veciños, entón, nada que decir, estamos totalmente de acordo. Gracias, Marga. Continuamos o turno de intervencións. Portavoz do Partido Popular. Sí, bueno, un pouco ben ao que falábamos no anterior punto. Desde o Partido Popular, pois nos entendemos que isto é un compromiso que se ten que dar para poder acceder a unha serie de fondos, e entendemos que é algo que é bo para os veciños de Poio e por eso votamos a favor. Logo, nos todo aquilo que consideremos que vai a beneficiar o benestar e vai a mellorar a calidade de vida dos nosos veciños, pois claro que vamos a apoiar e a votar a favor. Creemos que para poder acceder a distintos fondos, sobre todo fondos europeos, hai que estar dados de alta neste plan e creemos que, bueno, pois que nun futuro seguramente pois o feito de estar adherido a este plan pois vai a traer moitos beneficios para os nosos veciños. Por iso vai a contar con o noso voto, igual que na comisión, mantemos o noso voto favorable. Ben, gracias. Entonces, entendémoslo por aprobado. Creo que non necesitaría votación, non obstante, se algún membro quere facer unha votación nominal, pois, evidentemente, podémosla facer. Pero, bueno, se os portavoces estamos de acordo, recollemos o voto afirmativo de todos os membros da corporación. Así. Sí. Ben. Continuamos. Ratificado íntegramente a resolución da alcaldía 2022-17 de 12 de xaneiro de 2022. Grazas, alcalde. Punto número 6 da orde do día, asunto 4958, expediente 128-2022. Moción do Grupo Municipal e do Partido Popular para solucionar os problemas de auga e saneamento na Caeira e nas zonas con roturas constantes na rede de abastecemento.
Moción que foi moción elevada á consideración da Comisión Informativa de Urbanismo a pasada semana e que volve de novo a ser incluída na orde do día da Comisión Informativa de Urbanismo celebrada, realizada no día de hoxe e, polo tanto, o máis adecuado quizás sería a ratificación da súa inclusión na orde do día. Bueno, necesitamos a votación, recollemos a votación unánime da inclusión, xa non sería necesario, se vos parece a votación. Recóllese Sí, estamos de acordo. A favor da inclusión na orde do día? Sí, de acordo. Sí, pola nosa parte estamos de acordo. Ben, agora pasamos ao debate da moción. Ben, pois salvo indicación en sentido contrario darase lectura extractada o ditame así adoptado, por tanto, na Comisión Informativa de Urbanismo con data 25 de xaneiro de 2022. Ben, desculpade. Pois ben, a Comisión Informativa en votación ordinaria por 3 votos a favor do Partido Popular e 5 votos en contra do Bloque Nacionalista Galego, do PSOE e do Grupo Mixto Avante Pollo dictaminou de xeito desfavorable a moción presentada que incluía como pronunciamento instar ao Goberno local a reposición definitiva das tubaxes da rede de abastecemento nas zonas onde sofren roturas constantes que deixen as familias destes lugares sen servizos básicos de forma recorrente. Segundo, reiteramos a necesidade de solucionar de forma definitiva os problemas diarios de roturas e anegamentos que sofren nas rúas Río Miño e San Antoniño. E terceiro, instar ao Goberno local a buscar solución aos problemas de falta de presión e cortes de suministro de auga na zona de Boavista, na Caeira. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Abrimos o turno de intervencións. O ponente da moción. Sí, boa tarde a todos e a todas. Escoitaseme ben? Sí. Sí, escoitas ben. Moi ben. Pois, vamos a ver, volvemos a traer a este pleno un dos principais problemas do noso Concello, que despois dos case 27 anos nos que vostedes levan gobernando, que é a falta de servizos básicos que sofren miles de veciños en Poio. Especialmente o servizo lamentable ou directamente a falta absoluta de servizo de auga e saneamento que padecen moitísimas familias en distintos lugares do noso Concello. Para empezar, quero recordar, facer alusión a uns datos que, segundo informes municipais do propio Concello, temos máis de 2.000 veciños sen conexión a unha rede de saneamento e máis de 1.500 veciños sen suministro de auga corrente ou sen tratamento de auga. Falamos, por tanto, de miles de veciños sen servizos básicos no ano 2022, e despois de case 27 anos de goberno, dos actuais tripartito. Pero, ademais deses miles de veciños que carecen por completo destes servizos básicos, temos outras moitísimas familias as que vostedes son incapaces de darlle un servizo digno e que cada pouco tempo, a veces cada semana, teñen avarias permanentes, reventóns, tubarías que rompen cada 2x3, cortes de suministro, incluso danos nas súas vivendas, inundacións nas rúas, negocios, nos baixos, nos garaxes. Saben vostedes perfectamente do que estamos falando. Son veciños das rúas Río Miño, San Antoniño, vivendas na Caeira, vivendas en Boavista, familias en Lourido, negocios, vivendas da Avenida San Xoán, que en medio dunha pandemia teñen pasado días sen auga ou sufrido varias roturas en apenas uns metros. E sábeno porque só dende a entrada do seu goberno trouxemos as denuncias destes veciños máis de 10 ocasións. A comisión, é dicir, de forma oficial, en comisión, no rexistro municipal, e pedimos que se cambiasen as tuberías e que desen unha solución. E vostedes sistemáticamente negáronse. E por iso, algo que temos nas actas, quero dicir, non é
é claramente demostrable e vostedes saben. E por iso traemos a pleno esta moción que traslada directamente os problemas dos veciños. É dicir, como facemos sempre, non é unha moción política, non é unha moción partidista. Esta moción o único que pretende é que vostedes se poñan a traballar dunha vez para darlle uns servizos básicos dignos e de calidade aos nosos veciños. Ese é o objetivo desta moción. Non pode ser que en pleno ano 2022 estemos pagando a auga máis cara no concello con máis débeda de toda a provincia, con algúns dos impostos máis caros de toda Galicia e aínda haxa miles de veciños e veciñas que non se poidan duchar polas mañás, que non teñen auga para beber, auga corrente para beber ou para facer a comida, que sufran cortes constantes ou directamente que non teñan auga ou saneamento na súa vivenda. E aproveito para recordarles, como explica a moción, que aquí non poden botar balóns fora. Aquí a lei é moi clara, o artigo 25C da lei reguladora de bases de réxime local, o abastecemento de auga potable a domicilio e a evacuación e tratamento das augas residuais é unha competencia exclusiva dos concellos. E por iso, despois de 27 anos, se son incapaces de darlle este servicio aos veciños, non lle poden botar a culpa a ninguén. Remato xa. Hoxe teñen vostedes dúas opcións. Poden darlle un servizo de calidade aos veciños, votando que sí a esta moción e poñéndose a traballar para solucionar os problemas, e repoñendo a rede onde é necesario, e poñendo servizos en todos os lugares de apoio que non o teñen, ou votar en que non a esta moción, que non é nosa, insisto, é dos veciños, e seguir facendo como mesmo que ata o de agora, facer oídos sordos, e dicir que non hai problema, e seguir facendo o único que saben facer, subir os impostos, subir a débeda e subirse os soldos, pero non resolver os problemas reais da veciñanza. E por iso pedímoslle que escoiten e escollan a opción de traballar e que voten que sí aos acordos enunciados pola secretaria, que son instar o Goberno local a reposición definitiva, sí, únicamente ler os acordos, das tubaxes da rede de abastecemento nas zonas onde sofren roturas constantes que deixan as familias destes lugares sen servizos básicos de forma recorrente. Segundo, reiteramos a necesidade de solucionar de forma definitiva os problemas diarios de roturas e anegamentos que sofren as rúas Río Miño e San Antoniño. E terceiro, instar o Goberno local a dar solución aos problemas de falta de presión e cortes de suministros de auga na zona de Boavista, na Caeira. Grazas. Gracias. Ben, continuamos o turno de intervencións. Silvia. Sí, bueno, foi unha moción que debatemos en dúas sesións consecutivas da Comisión de Facenda, a segunda delas esta mañá xa coa incorporación do informe do enxeñeiro municipal, un informe onde os servicios técnicos dan conta dos traballos de renovación e de sustitución progresiva que se fai nas redes de abastecemento e que se realizan constantemente non só nos lugares da moción que presenta o Partido Popular, que indica a Caeira, Río Miño, San Antoniño, Boavista, senón que son traballos de reposición que se fan en todo o termo municipal. Eu penso que xa se ten dito en varias ocasións, son infraestructuras que precisan de traballos de renovación periódica, son redes que algunhas delas instaláronse fai 3 ou 4 décadas e daquela o material que se empregaba era o fibrocemento, co cal é necesario ir sustituíndas gradualmente por PVC, e así é como se ven facendo de forma continuada nos proxectos que se veñen realizando nos últimos anos. De feito, na previsión das seguintes obras a acometer está a renovación dos servizos da Caeira. Unha vez máis, estamos ante unha desas mocións oportunistas tan típicas da oposición que temos en Poio, donde calquera excusa serve para dar unha imaxe alarmista e catastrofista do noso concello, onde ademais se fan unha serie de
de afirmacións que non se corresponden en absoluto coa realidade. Evidentemente, roturas e cortes de auga esporádicos e puntuais hainos, claro que os hai, tanto en Poio como en calquera poboación que conte con servizo de abastecemento, e tamén, bueno, pues como acabo de decir, as canalizacións necesitan, eso se sabe, pues unha reposición continua, porque co paso do tempo e conforme van quedando soletas, pues necesítase ir sustituíndoas. Esa é a planificación que se vai seguindo, e a planificación segundo a que se vai priorizando e se van desenvolvendo pues esa renovación das canalizacións. Ben ditaminada xa da comisión, manteño o sentido do voto desta mañá, que en contra desta moción, pues polos motivos que acabo de explicar. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Sí, Gregorio. Sí, gracias, alcalde. Bueno, a señora Rocío nos ilustra, bueno, cunha retaila de mentiras, que subimos os impostos, que nos subimos os soldos, bueno, é incapaz de facer política sin enganar, sin mentir, sin contarlle unha realidade completamente falaz aos veciños. É dicir, non se subiron os impostos neste concello desde o ano 2013, é mentira, aquí nadie se subeu os soldos, non sei o seu se lle subeu ou non, é realmente innecesario. Transmite un concello a súa imaxe e semellanza, un concello gris, que non representa a realidade. Os veciños saben perfectamente o servicio que teñen, e saben que o que vostede di é mentira. É dicir, efectivamente, a zona de San Antoniño é unha das zonas máis embellecidas da Caíra, pero a Caíra sofreu unha transformación brutal nos últimos anos, brutal. Mudáronse todas as rúas, todos os servizos. Cada vez que se fai unha actuación, se mudan absolutamente todos os servizos. Aí está planificado, efectivamente se ten anunciado, co mismo modelo que se fixo en Mato Calderón e Pernas Peña, rehabilitar todo ese espazo. E se van a sustituir, por suposto, as tubaxes e os servizos. Pero hubo dúas roturas, unha que supuxo 4 horas para repoñer o servizo e outro algunha máis, que é o que nos pasou á empresa. Pero é que vostedes transmiten unha realidade que non se corresponde coa realidade do noso concello. Son uns absolutos mentireiros e uns trapalleiros, porque non é a realidade do noso concello. Calquer veciño sabe que eso non é así. As roturas son inevitables e producen en todos os concellos. En todos os concellos, o importante é o tempo de resposta. Canto tardamos en abordar e en resolver esos problemas. Polo tanto, bueno, en fin, vostedes que crean plataformas para a súa promoción política, vostedes que están acostumbrados a utilizar os colectivos políticamente, crear colectivos precisamente para facer este tipo de política, como fixeron ca plataforma de San Salvador, por certo, votando en contra de proxectos de San Salvador, agora queremos abordar a mellora dos servizos no entorno de Porteliña, no entorno da Puntada e no entorno de Saíñas, e o Partido Popular vota en contra, como votaron en contra de unha obra tan importante como é a tubería en Alta, que esa sí generaba grandes problemas, porque cada vez que reventaba esa tubería de fibrocemento, salían metros cúbicos que generaban moitos prexuicios ás vivendas do entorno. E vostedes votaron en contra, unha inversión facilitada polo goberno do Estado que vostedes votaron en contra porque iba a supor a ruína do concello. E logo utilizan estes términos de subida de impostos, que é falaz e mentira, e logo, bueno, en fin, fai falta un poquinho de ética. Temos previsto no contrato da agua, temos previsto unha serie de melloras para estas zonas que están máis degradadas. Se están facendo proxectos de mellora de servizos continuamente, se anuncian continuamente a través de programas de fondos europeos, a través de programas coa propia Diputación, a través de fondos propios, se están facendo kilómetros e kilómetros de redes novas. Por certo, moitas veces votan vostedes en contra, como o proxecto este de San Salvador, que crean unha plataforma para enganar en período electoral aos veciños, pero logo votan en contra dos intereses desos mesmos veciños. Ou Rúa do Adro, que en breve aportaremos un proxecto de mellora tamén dese entorno desos servizos.
pero transmiten unha imaxe completamente negativa. Llevo a apuntar algo. Cando gobernaba o bipartito, este concello recibía todos os anos 600.000 euros para a mellora de saneamento e abastecemento. Sabes canto recibimos desde que están ustedes na Xunta de Galicia? 0. Vostede fai referencia ao caro que son as facturas e ao caro que son os impostos. Sabe que vostedes canto recauda en canon de saneamento do Concello de Pollo? Recaudan exactamente 550.000 euros todos os anos. Sabe que teñen a obligación de revertir no propio territorio. Sabe canto volve a Pollo? 0. Sabe por que sacan esta moción? A sacan porque recentemente fixeron o ridículo enganando os veciños de Chancelas sobre un pozo, dicindo que se estaban bebendo agua de un pozo que estaba nun estado lamentable, enganando os veciños, utilizando os veciños cando os pillan co carrito de helado e cando os pillan na mentira dicen que a vostede que llo transmiten os veciños porque vostede non fan nada, son todo o fan os veciños. O que é irresponsable transmitirlle a veciñanza que están bebendo agua contaminada e que están que a rede está nun estado lamentable, cando non é verdad, e vostedes o saben. A rede de Pollo é das máis avanzadas dos concellos da contorna, e chega prácticamente a todo o territorio. Vaya rematando. E o saben. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervención. Para o BNG, Xulio. Sí, bueno, vamos a ver. Rocío dice textualmente que existe falla absoluta de agua en moitos lugares de Pollo e que miles de veciños non se poden duchar pola mañá. Calquera que oiga isto pensa que está falando de Tanzania. E ao mellor, se fora Tanzania, ou se fóramos asimilables a Tanzania, pois habría que aplaudir. Pero é que é totalmente mentira. É falso. Acaba de dicilo agora. E é falso. É dicir, ustedes dan dous datos na súa moción. Que hai 2.000 veciños sin saneamento en Pollo e 1.500 sin agua. E saben que significa eso? Eso significa que o 80%, o 89% dos veciños teñen saneamento e o 92% teñen agua. Coa dispersión que ten Pollo. Porque Pollo ten 17.000 habitantes repartidos nos 33 km cuadrados, entende? Cunha dispersión brutal. Pero chegamos a ese ratio. Son ustedes tontos. E cando digo tontos non é por ofenderos, é porque dan datos en contra súa. Nós somos uns fenómenos. E cando digo que somos uns fenómenos é porque somos capaces en Pollo, co presuposto que ten e coa dispersión que ten, de darlle o 90% dos servicios básicos aos veciños. Increíble. Pero se hai 2.000 veciños que non teñen agua, é porque moitos deses teñen redes, e podo dicir o Pereiro, Fontenla, San Martiño, Sartal, Vilariño, teñen suministro de agua en Samieira, teñen suministro de agua de traídas, e que a rede de agua municipal en moitos casos lle pasa por diante da porta, pero non teñen necesidade dela. E, polo tanto, non teñen por que collela do Concello, o cal non quere dicir que non teñan agua. Isto non é Tanzania, por moito que ustedes pretendan que sí o sea. Despois, falan de que sistemáticamente nos negamos a cambiar as tuberías. Son palabras textuais tamén desta señora. Que tuberías? As de alta. As que ustedes non quixeron votar para mellorar o suministro de agua, porque era moi caro, porque o Concello de Pollo non iba a querer, non iba a poder pagar os 800.000 euros que tiña que pôr. Eso era o que dicían vostedes hai 8 anos. De que, como había que pagar eso, non tiñamos capacidade e, polo tanto, que se mantuvera a rede de aguas como estaba. Ustedes non votaron a favor deso. E ora veñen con que hai... Non votaron, non. Non votaron. Eso é así. E ora veñen con que na Caeira hai 2 rúas que non se actuou nas súas redes. Pero en Antelo Mariño, en Río Sil, en Río Tambre, en Río Oitabén, en Río Umia, en todas esas rúas, sí se cambiaron os servicios. E son da Caeira, señores. Eu vivo na Caeira desde hai 5 anos. E neses 5 anos eu recordo un día, porque había unhas obras
unha corte de suministro de agua programado. Non recordo máis. Dúchome todos os días, como todos os días na casa e podo lavar as mans a calquera hora. Non hai problema. Eso sí, desde hai máis de 20 anos, todas as actuacións que se fan de saneamento conlevan que se meta en rede de aguas ou que se renove a existente. E viceversa. Entenden? E todas as... É dicir, en Pollo hai unha rede de aguas e de saneamento de perto de 300 kilómetros. De perto de 300 kilómetros. Mais desas redes están renovadas nos últimos 20 anos. Mais da metade. De agua, de saneamento bastante máis. Porque son máis novas. Entendes? E esos son o que dicen vostedes que non se teñen en conta. Vamos a ver. Nos chegamos a sitios tan difíciles co saneamento e coa agua como a Rial, a Vilar, a Ucha, a Arén, a Pomar, a parte alta de Chancelas, Boa Vista. É dicir, chegamos a todos esos sitios. Entende? En Pollo é máis fácil dicir, Pollo ten 63 núcleos de poboación. E ahora mesmo podemos dicir que non hai saneamento na Bouza, en Vilariño, en Fragamoreira, na Escusa, en Río Mouro. No resto hai saneamento. E como dicen vostedes, nos chegamos ao 92%, a máis do 90% da poboación en Pollo cos servicios básicos. O dicen vostedes. E a agua que se bebe en Pollo está potabilizada. É perfectamente, é como beber agua de Cabreiroá. Entende? Pódese beber igualmente, coas mismas garantías. Entende? Para iso hubo que suprimir... Sí, para iso hubo que suprimir determinados manantiales que non tiñan as garantías ou que non se podían potabilizar, como se fai co resto dos manantiais. Nada máis. Gracias. Rematado este turno de intervención, entendo que pasamos ao segundo turno. Portavoz do Partido Popular ten a palabra. Sí, grazas, alcalde. Pois a verdade é que despois de escoitalos teño que dicirlles que a imaxe que transmiten é a dun goberno que non ten nin idea dos problemas dos seus veciños, que non falan coa xente. Temos que escoitar que en Pollo a situación dos servizos básicos é fantástica, maravillosa, exactamente perfecta. Todo o mundo ten auga, ten saneamento, e os que non teñen os que non a teñen é porque non queren. Non hai avarías, e cando as hai é unha cousa esporádica, vamos, non tan esporádica, 400 metros, 5 roturas. 5 roturas na rede. É que vostedes me dirán, cando hai roturas, instantáneamente se arreglan. Entón, a miña pregunta é, están chamando vostedes mentirosos aos veciños da Caeira, aos veciños de Boa Vista, aos veciños da Avenida de San Xoán, porque malestar veciñal pola situación que se vive na Caeira. Isto son cousas dos veciños, que non somos nós, os que acuden á prensa. Queixas por 6 roturas de tubaxes en menos de 2 anos en Río Miño, na Caeira. É dicir, nós non nos inventamos nada, están chamando mentirosos os veciños da Fragamoreira, de Vilariño, de tantos sitios que non teñen acceso á auga, non porque non queran, é porque non temos auga, non temos a posibilidade. Non temos a posibilidade. E hai veciños na Fragamoreira, por exemplo, que non teñen opción de conectarse a redes municipais, a redes veciñais. Entenden? Esa é a situación. Esa que, segundo vostedes, todos se non a teñen é porque non queren. Pero vostedes onde viven? A realidade é esa. Eu mesma padezo esa realidade. De acordo? Entón, é moi interesante, gustaríame, por favor, o portavoz do BNG, cando lle chega o seu turno, que dixo na comisión, cando tratamos este tema en 2 ocasións, que o suministro de auga na Caeira é perfecto, dixo, literal, textualmente, perfecto. Gustaríame, por favor, ser tan amable, cando lle chega o turno, que o repita, porque como as comisións non son públicas, para que así os veciños poidan ver o que considera vostede que como é o servizo na Caeira. Seguro que estarán gustosos de escoitalo, dicir como o servizo de auga na Caeira é perfecto, perfecto.
ademais, vostedes, sinceramente, en dúas ocasións veu este tema a comisión e pediron retrasar o debate para incluir un informe. Perfecto, xa lles dixen, sen problema ningún. O importante, o noso obxectivo é garantir o saneamento e os servizos básicos aos veciños. E resulta que no informe di que as redes de abastecemento teñen 30 ou 40 anos e están no final na súa vida útil. É dicir, efectivamente, nas rúas Río Miño, San Antoniño, neste informe podían aproveitar e desmentir esas cifras que deran nos seus informes anteriores que temos 2.000 veciños en saneamento ou 1.500 sen auga en condicións e non fixeron e non negaron eses datos. Entón, non traten de mentirosos os veciños de Poio, porque os que minten son vostedes e iso quedou sobradamente demostrado hoxe. Grazas, alcalde. Gracias, Rocío. Continuamos o turno de intervención. Silvia. Sí, bueno, é asombroso, non? Dicir, como dixo Rocío na súa primeira intervención, que esta non era unha moción política nin partidista, unha moción presentada e asinada polo Partido Popular e que, ademais, presenta unha exposición de motivos e unha argumentación que non pode ser máis apocalíptica ou máis siniestra, non? Describe aí miles de vivendas sin auga corrente, vivendas anegadas, e é o Partido Popular o que describe Poio como un municipio indigno, palabras literais vosas que incluídas na moción, indigno donde é imposible vivir. Hombre, tes que recoñecer, Rocío, que esta visión apocalíptica e catastrofista que tentades transmitir non se corresponde en absoluto coa realidade. Insisto unha vez máis, evidentemente as canalizacións necesitan esa renovación gradual e ese é o traballo que dende o Concello se vai acometendo periódicamente e realizando segundo esa planificación, tal exageración e tal levar ao máximo exponente para describir a situación, pues me parece totalmente fora de lugar e me parece ademais moi propio de como soe presentar estas mocións o Partido Popular. Nada máis, alcalde. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Sí, a ver, esas notas que a señora Rocío mostra son as notas que manda o Partido Popular, enganando na maioría dos casos os veciños. Non decimos que non houbera sido o Partido Popular, mandadas polo Partido Popular. O Partido Popular dice que os veciños se indignan, e todo é así, porque vostedes son unhas alarmistas. O que fixeron no caso de Chancelas é unha absoluta vergonza. Vostedes, no caso de Chancelas, é que é tan patético, é tan alarmante, é tan grave, alarmar os veciños desta maneira e xogar cos veciños desta maneira e non ter ningún tipo de escrúpulos. Moldes trasladou a alarma dos veciños, sempre, as cousas sempre son dos veciños. Eles non teñen iniciativas propias porque a culpa sempre dos veciños. Hizo públicas unhas imágenes tomadas en el lugar que muestran unha instalación deteriorada con vegetación y lodos y lo más importante, un grave peligro de contaminación del agua que llega a los usuarios. Esto lo dice el señor Moldes, esta persona tan constructiva, que tan transparente, tan transversal. Esto dio o señor Moldes sobre un pozo en Chancelas que supuestamente están bebendo os veciños, que leva pechado 10 anos. E así é como vostedes alarman e xogan ca xente. Debería caerlle a cara de vergonza, que non a teñen. É tan grave, é tan patético que utilicen desta maneira os medios de comunicación e que utilicen que xoguen coa xente desta maneira tan sucia, é tan grave, tan alarmante. Nós non negamos que hubo roturas, hubo 2 roturas, vale? E cando decimos que a rede de fibrocemento acaba a súa vida útil é nesta rúa, onde xa estamos con un proxecto que xa está redotado, que xa se anunciou co mismo modelo que Pernas Peña, que Mato Calderón. Pero a Caíra transformouse completamente nos últimos anos. Transformouse completamente. Porque cando vostedes gobernaban aquí, as beirarrúas estaban cheas de ervas, carecían de baldosa, estaban feitas de erva as beirarrúas. Era un verdadeiro escándalo. A merda chegaba a Ancar todos os días.
Vale? Para que se fagan unha idea de como deixaron vostedes o Concello. E todo isto se fai con cartos que debería aportar a Xunta, como se facía antes, pero ahora non aportan un duro. E nós, Vilariño e Fraga Moreira, que o que queda máis gordo por facer, e logo queda pequenas zonas, esa zona se deixou pendiente precisamente porque vostedes iban a facer o polígono de Fraga Moreira. Porque vostedes se iban a comprometer, por certo, señor Moldes, creou unha plataforma para supostamente defender os veciños que durou exactamente o que durou o goberno do bipartito. No momento que entrou o PP, se olvidou da plataforma dos veciños e do polígono. Porque vostedes son moi competentes cando están na oposición. Cando gobernan son un desastre. Entón se olvidou dos veciños, se olvidou de Fraga Moreira e de Vilariño. Pero ese proxecto que vale actualizado 2,5 millóns de euros, estaba pendiente de que vostedes, supostamente, no 2014 iban a ter o polígono de Fraga Moreira operativo. Pero como non o fixeron, agora temos que abordar unha obra de 2,5 millóns de euros. Por certo, lle pedimos axuda á Xunta e nos dicen que non hai, que non dá axuda ninguna. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervencións. Venegas, Xulio. Sí, gracias, alcalde. Bueno, eu quero deixar claro, e dixeno antes precisamente para que non se malinterpretaran as miñas palabras. Na Bouza, en Samieira, en Vilariño, en Fraga Moreira, na Escusa e en Río Mouro, en esos 5 lugares de pollo dos 63 que hai, que non son os máis poboados, tampouco os menos, non existe agua e saneamento. Entende? En Río Mouro sí existe agua. No resto do Concello si existe. E vostede me pon un exemplo de Fraga Moreira. Xa sei que en Fraga Moreira que non hai. Pero sacando as grandes ciudades de Galicia, non hai ningún concello que teña un nivel de servicios básicos, enténdase, agua e saneamento, tan amplio, tan elevado como o Concello de Poio. E iso é demostrable e contrastable. E, polo tanto, non vale a pena opinar máis sobre este tema. En canto a que na Caeira o suministro de agua é bo, eu teño que dicilo, non é de outra maneira. Non temos problemas de agua, de suministro de agua, nin no verán, nin no inverno, nin pola mañá, nin pola tarde. Hai agua corriente coa presión suficiente durante todo o ano, igual que existe en Poio, en todo Poio, onde hai suministro de agua municipal. E iso é un feito que todos os veciños coñecen. E que hai roturas, evidentemente. Nunha casa hai 10 metros de tuberías e cada 2 ou 3 anos tes unha rotura. Pois onde tes 300 kilómetros non pode ser cada 3 anos. É cada 3 días. Ese é normal. Pero é aquí e na Conchinchina, señores. E que hai sitios, como pode ser San Antoniño, en donde as tuberías son moi bellas e se rompen máis a miúdo, tamén o admitimos. Pero tamén estamos por arranxar esos sitios. Igual que se ven facendo desde hai 20 anos no resto do Concello. Nada máis. Bueno, pois moitas gracias. Rematados estes 2 turnos de intervención, a ponente da moción, según recollo o reglamento, ten 2 minutos finales para dar o seu alegato. Rocío. Sí, gracias, alcalde. Bueno, Xulio utilizou 5:45, así que igual... Perdón? Que Julio acaba de utilizar 5 minutos con 45. O sea que tampouco se deixa moi estricto. Vale, con eses 2 minutos meus, digo. Se me escoita? Pues, sí, será... Sí, podrás dar 1 minuto máis, Rocío, non te preocupes. Vale. Esa palabra. Digo, para contestar a todos un pouco. Bueno, a Silvia queríalle preguntar se coñece a realidade dos veciños de Arén, que se fixo ali un depósito que costou 300.000 euros e a presión brilla pola súa ausencia. Se coñece a situación. A Gregorio
quería dicir, se foi a Chancelas, ao pozo de Chancelas, porque non se fomos, sí que fomos, e fomos, incluso fomos, direille máis, fomos hoxe, onte, e sabe vostede como está? Sabe vostede como está? Pois exactamente está así, é dicir, se hai algunha desgracia, xa sabe quen será o responsable, porque ali non foron a tomar medidas nin a facer absolutamente nada. Nós non alarmamos, nós o que facemos é transmitir as preocupacións da veciñanza. Eso é o que fai o Partido Popular. Non se enganen e non digan o contrario, porque se os veciños piden na prensa, se os veciños nos piden a nós o que facemos é exercer a nosa función e traelo aquí a pleno e a debate para que se faga realidade. Lamentablemente, vendo as súas intervencións, xa teño claro que non van a elixir traballar polos veciños, vamos, como sempre, pero que, ademais, demostraron que están totalmente fora da realidade, porque non teñen nin idea das preocupacións reais da veciñanza en relación a este tema fundamental, este servicio básico. Tiñen a oportunidade de poñerse, comprometerse de que van a traballar e a desaproveitaron. Solo pensan en vostedes. A realidade que sufrimos os veciños de Poio, de todas estas zonas e de moitas máis, Vilariño, A Bouza, Río Mouro, Fragamoreira, Escusa e de tantas vivendas que non teñen. Aí están os datos que se deron dende o Concello, dende informes municipais que non inventei eu, que non inventamos nós, que son os datos aportados por vostedes e que nós o que temos claro é que vostedes volveron demostrar que mentres haxa 3 alcaldes en Poio, os que saen perdendo sempre van ser os nosos veciños. Esa é a realidade. Gracias, Rocío. Bueno, se me permitides este debate, o que sí quixera deixar claro é, por se os veciños nos poden estar escoitando, de que en ningún momento que poden ter garantizado o consumo da auga perfectamente, é dicir, quedou claro que o depósito de Sameira está inutilizado e a auga que lle chega aos nosos veciños, os que evidentemente que son a inmensa maioría que a teñen da rede municipal, pois que poden estar tranquilos que a auga está con todas as garantías sanitarias e non só as fai a empresa, sino tamén está Sanidade que fai o seguimento da auga do consumo que chega aos ciudadanos. Por tanto, trasladar esa tranquilidade a respecto de un problema que eu creo que si é grave, porque se está falando da saúde das persoas e creo que hai que ter certo cuidado con ese tema. Por tanto, trasladar a tranquilidade e a responsabilidade, por suposto, do Concello en que a rede de aguas chegue en condicións, é dicir, que o suministro chegue en condicións a todos os ciudadanos. Por tanto, trasladar esa tranquilidade. Gracias e vamos a proceder á votación. Votación nominal, alcalde. Sí, a votación nominal. Agis Gómez Gregorio. En contra. Barreiro Lubián Xulio. En contra. Pesada Lores María Consuelo. En contra. Caldas Moreira Margarita. En contra. Cochón Castro Rocío. A favor. Díaz Iglesias Silvia. En contra. Domínguez Álvarez Manuel. Por. Fernández González Rosa. En contra. García Freijeiro Marcial. A favor. González López María José Mariche. A favor. Martínez Blanco José Luis. En contra. Moldes Martínez Ángel. A favor. Pereira Balea Sergio.
Pereira Martínez Sergio. Pereira Martínez Sergio, perdón. Mezclé, disculpa, Sergio. Mezclé los apellidos del anterior concejal con los tuyos. Disculpa. Pereira Martínez Sergio. A favor. Rodríguez Alonso Raquel. En contra. Torres Balea Pania Natividad. A favor. Sobral Fernández Luciano, presidente. En contra. Ben, pois o resultado da votación, Ruxa, eu contei 10 votos en contra e 6 votos a favor. Pode ser? No. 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 9 en contra. 9 en contra e 7... E 7, pode ser 7. 7 dado que falta Cándido. Grazas. Ben, continuamos a orden do día. Punto número 7. Asunto 4959, expediente 164-2022, solicitud de concesión de manial terreos en dominio público portuario para a creación de espazo de estacionamiento. Expediente vinculado e asociado co 136/2022. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Urbanismo na sesión realizada no día da data e, polo tanto, o alcalde require da previa ratificación da súa inclusión na orde do día. Bueno, igual que nos dos puntos anteriores, aprobamos a inclusión, están os portavoces e os concelleiros de acordo. Sí, de acordo. E pola miña parte, de acordo. Sí, sin problema. Pois inclúese en orden do día, por tanto, pasamos ao seu tratamento. Ben. Comisión na que deuse conta dos distintos informes técnicos incorporados ao expediente, o informe conxunto de 19 de xaneiro de 2022 emitido pola arquitecta municipal e pola técnica municipal da unidade de aperturas, do informe emitido polo enxeñeiro técnico municipal de data 20 de xaneiro de 2022, polo informe emitido con data 20 de xaneiro polo asesor xurídico, a cuxas consideracións de xeito parcial súmase tamén Secretaría e adoptándose ditame do que se dará alcalde salvo indicación en sentido contrario lectura extratada. Pois ben, a Comisión Informativa, por unanimidade de votos dos concelleiros e concelleiras presentes, adoptou o seguinte ditame. Primeiro, proceder á solicitude de concesión de manial dos terreos situados en dominio público portuario ao final do Paseo das Redeiras, zonas verdes situadas á marxe dereita para a creación dun novo espazo de estacionamento e o traslado do parque existente. Segundo, proceder á concesión de manial das dúas zonas de estacionamento anexas ao Paseo das Redeiras para proceder á xestión municipal das mesmas. Terceiro, proceder á solicitar a concesión de manial dun espazo de 2 metros ao longo de toda a fachada oeste da nave de piragüismo para aproveitar o seu uso con almacenamento dos clubs deportivos da mesma. E cuarto, notificar o acordo que se adopte ás persoas interesadas con indicación do réxime de recursos. Moi ben, abrimos ese turno de intervencións, a ponente da proposta, Marga. Sí, gracias, alcalde. Bueno, moi brevemente, vou intentar explicar o máis brevemente posible. Bueno, se trae esta proposta para cumplir un dos requisitos que non sei se a Portos, decir que, bueno, que se tiveron varias reunións con Portos e un dos requisitos que precisamos para acordo plenario sería estas concesións. Concretamente, como ben reseñaba a secretaria, o que vamos a solicitar primeiro é a concesión do espazo onde se vai a executar o proxecto do parking. A maiores tamén vamos a solicitar a concesión de 2 espazos máis para prazas de aparcamento de xestión municipal. Inclúe tamén o traslado do parque infantil. Actualmente, bueno, está en Paseo das Redeiras e a nova ubicación tamén vai a ser en Paseo das Redeiras. A parte tamén se aproveitará para dotar este parque de novo mobiliario. A maiores
tamén se van a crear novos espazos de esparcemento. Bueno, pois esta cuestión, esta solicitude que se trae hoxe a pleno para acordo e para así remitir a Portos ten que ver con unha primeira fase do plan de acondicionamento e estacionamento de Combarro e concretamente para destinar estas prazas para a xestión municipal. Estaríamos falando de un total de 60 prazas, decir que estas prazas que van a ser de xestión municipal concretamente para uso de residentes non van en decremento de outras plazas porque vamos a garantir revertir novas plazas tamén na zona do Porto, entonces non estaríamos de alguna maneira retirando ou eliminando prazas, por decirlo así, de uso libre ou para calquer persona que veña a visitar a vila de Combarro. Decir que tamén, evidentemente, isto era unha necesidade, como escoitamos os veciños, pois coñecemos as necesidades e unha das necesidades era, primeiro, dar unha resposta as persoas que viven en Combarro e que día a día, sobre todo en época estival, pois teñen máis problemas de poder acceder á súa vivenda, por iso entendemos que temos que garantir espazos de residentes, pero tamén temos que traballar en alternativas que permitan garantir espazos para todas aquelas persoas que veñen a visitar a vila de Combarro, que veñen a facer servizos ou que veñen a consumir. Somos conscientes do mesmo, isto é un primeiro trámite e un requisito que se nos exige dende outra administración, e decir tamén que, bueno, que aproveitando que vamos a levar a cabo estas solicitudes de concesión, bueno, tamén vamos a solicitar a concesión da zona que está, o espazo que está na nave de piragüismo, porque, bueno, tamén se prevé facer unha reforma interior e tamén dotar un espazo para que os clubs que neste momento disfrutan e fan uso de esa nave, que tamén poidan ter un espazo onde poder guardar embarcacións e outro mobiliario. Por outra parte, como ben decía, primordial, todas as actuacións que se van a facer integradas dentro do espazo verde, se van a facer en consonancia dentro da zona onde se está actuando. Importante tamén decir que un dos obxectivos que queremos é, primeiro, reducir o tráfico rodado en Combarro, dar resposta a unhas demandas que, ademais, xa se veñen recollendo polos veciños e que tiñamos que poder dar resposta e que, a verdad, que non foi unha tarefa fácil, pero, bueno, con isto creo que todo o que van a ser estas persoas, sobre todo que viven no centro histórico de Combarro, bueno, pues van a poder dotar ou acceder a estas prazas. E, bueno, todo isto se fai, pois, iso, defendendo, dende logo, un turismo sustentável, defendendo lugares sen exceso de tráfico rodado e, sobre todo, tamén, pois, pensando en resolver os problemas da xente, en mellorar a súa calidade de vida. Bueno, esta é así unha pequena explicación do que ven sendo a proposta que se trae para aprobar aquí no Pleno. Sí, gracias, Marga. Continuamos o turno de intervencións. Silvia. Sí, bueno, pues como se explicou, que se trata de dar a aprobación plenaria a solicitude, a realizar esta solicitude da concesión de manial dos terreos situados en dominio público portuario en Combarro, que é ese requisito que lle exixe Portos de Galicia o Concello, no final do paseo das redeiras, nesas zonas verdes situadas á marxe dereita, para poder proceder á creación dunha nova zona de estacionamento por unha superficie de uns 1000 metros cuadrados, para o que, como se explicaba, hai que tamén trasladar o parque existente que está ali no entorno da canteira. É unha proposta que responde a esa búsqueda de solución para esa problemática de estacionamento que se dá en Combarro, sobre todo ou maiormente nos meses de verán, cando hai unha grande afluencia de visitantes que se suman a ese número de persoas que traballan nos establecementos e nos negocios de
Combarro e, ademais, pois, coa cantidade de persoas de outras parroquias que van ou que vamos a Combarro a facer as nosas compras, as xestións, pois, no centro médico, nas entidades bancarias, etc., e que pois, fan que o espazo de estacionamento público quede pois, totalmente insuficiente. Bueno, esta parcela o que permitiría sería ampliar as prazas existentes e estaría destinada á poboación residente en Combarro, porque a prioridade é, na medida do posible, pois, paliar esa merma na calidade de vida e nas rutinas diarias que ten a veciñanza de Combarro nos meses do verán e que teñen que convivir con todo ese fluxo de visitantes. O que non hai que perder tampouco a perspectiva, que hai que darse conta de que o conxunto histórico-artístico de Combarro ten un atractivo turístico enorme, é un motor económico tamén do noso municipio e é un dos recursos máis visitados non só de Poio, sino das Rías Baixas, incluso podemos decir que do noroeste peninsular, pero a capacidade que ten Combarro de acoller ou de soportar un volume moito maior de afluencia de visitantes pois non é ilimitado. Quero decir que de haber a posibilidade, que non a hai, pero si a houvese, de acondicionar 1.000 prazas máis de aparcamento nas proximidades de Combarro, pois serían seguramente 1.000 prazas máis que se iban a ocupar nos meses de xullo e agosto, pero bueno, tampouco é viable aumentar dese xeito a cantidade de visitas no conxunto histórico. Polo tanto, pois, esta parcela ten que estar destinada a residentes e seguiremos a traballar en facilitar zonas de estacionamento disuasorio que permitan pois, ir solucionando esta problemática do tráfico e do aparcamento en Combarro nos meses de verán, sobre todo. E pouco máis. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Sí, bueno, creo que está bastante explicado. Solo incidir en algún aspecto que pretendo reforzar. Bueno, a necesidade tamén de ampliar a nave de piragüismo, que é importante, tamén vai incluído nesta proposta. A necesidade de integrar os estacionamentos no espazo verde existente para residentes. Digamos que está claro que os residentes teñen un maior prexuízo polo que supón ter que acceder a súa vivenda, vir do traballo, para volver do traballo, pois, para vir a comer, para calquera acción que faga e que ten necesidade de interactuar co seu domicilio, pois hai épocas en que é unha absoluta tortura, non? Por lo tanto, é necesario dotar de espazo para residentes que permita esta operatividade, non? É certo que maioritariamente Combarro ten unha vinculación moi potente co turismo, co cual tamén hai que dar resposta a esa necesidade, pero tamén é importante dar cobertura aos propios residentes que se ven realmente perxudicados pola masificación que ten Combarro na época estival. Logo, tamén é importante a aproximación que se fai do parque infantil hacia a zona máis, digamos, urbana, máis visitable, máis de estar, porque creemos que lle vai a dar un uso maior a ese espazo infantil e lle vai a dar unha maior importancia, porque está moi retirado nunha zona máis de servizos que nunha zona de convivencia ou perto do entorno máis urbano ou máis, onde os usuarios se sinten máis cómodos, non? Entón, neste sentido, pois, creo que xa está todo sobradamente explicado, a necesidade de integrar estes espacios coas zonas verdes, a importancia tamén que ten a proposta de que non se aminora o espacio de non residentes, sino que se incorporan a maiores, co cual, efectivamente está votado, creo recordar que está dictaminado favorablemente por todos os grupos, e creemos que iso é o camiño. Gracias. Continuamos o turno de intervencións. Sí, vamos a ver, desde o Partido Popular vemos denunciando durante moito tempo a falla de estacionamento en Combarro. E o que está claro que todo o que sea incrementar o número de estacionamentos en Combarro, pois nos vamos a votar a favor porque entendemos que é algo necesario para os veciños. Como ben se dixo aquí, sobre todo veciños que
que viven no casco histórico e demais, a problemática que teñen, do feito, sobre todo nos meses de xuño, xullo e incluso agosto e setembro, o feito de poder vir a mediodía a traballar ese pouco espacio de tempo que teñen, pois moitos incluso deciden non vir por non ter onde aparcar o problema que dá. Dito isto, nos amañán o preguntábamos en comisión e creemos que é importante que quede claro, porque creo que hai bastante confusións en este caso nos veciños. Estamos a falar dunha parcela que se incrementaría nova na zona do Xardín, onde está o parque, e solicitar as dúas concesións de aparcamentos xa existentes. Logo, creo que por parte do equipo de goberno se debe explicar ben cal vai ser a función destas tres zonas, si as tres zonas se van a destinar, en este caso, a uso para residentes, si só se vai destinar unha e as outras dúas se vai a pedir a concesión, pero ainda non está claro cal vai ser o seu uso. Logo, creo que son dúbidas que están un pouco xerando e que sería interesante por parte do equipo de goberno aclaralas para que os veciños o teñan claro. Despois, por outro lado, tamén hai que decir que se inicia un proceso que a día de hoxe realmente non temos ni autorización nin permiso para poder facer todo isto. Sobre todo, para que quede claro, porque moitos veciños xa consideran que é un feito, que é unha realidade, e o que estamos facendo hoxe é votando o inicio dun proxecto e solicitarlle unha concesión a portos que a día de hoxe non temos. Logo, creo que as cousas hai que deixarlas claras aos veciños para que despois non pensen que xa todo está feito, que xa todo está aprobado, e o que estamos facendo é iniciando un proceso. Pero, sobre todo, desde o Partido Popular, o que queremos, entendemos que é interesante e importante, é que o incremento de números de plazas. Nos incluso entendemos que son insuficientes, tamén entendemos e somos conscientes da dificultade que pode ser conseguir esos estacionamentos, pero creemos que se hai vontade se poden conseguir. Nos no noso programa levábamos ese incremento de 1000 plazas de estacionamento no entorno de Combarro e creemos que se pode facer e creemos que é necesario non xa para incrementar o número de visitantes, sino para darlle un servicio aos veciños e aos visitantes que xa existen nestes momentos, por sorte de que veñen a Combarro. Pero eu creo que debe de quedar claro que son tres parcelas, unha temos claro que vai a ser para residentes e temos que deixar claro aos veciños para que se van a destinar as outras dúas. Porque moitos, en este caso, consideran que vai a ser un cambio de usos. Hoxe mesmo me preguntaba un veciño, pero vamos a ver, se existen 60, 70 plazas e as que hai, llevamos a dar un cambio e as vamos a utilizar ahora para residentes, os que poidan vir se van a quedar sin elas. Logo, eu creo que por parte, en este caso, de todos, de toda a corporación, pero sobre todo do equipo de goberno, que son os protagonistas deste proxecto, creo que é importante facer pedagogía e creo que é importante deixar claro cal vai ser a utilidade, se as tres parcelas van a ser para residentes, se das tres só vai ser unha e as outras dúas o que se vai a pedir é a concesión para poder despois ter un protagonismo e unha responsabilidade sobre estas para poder un pouco dirixir e saber o que se vai facer, porque creo que hai bastante confusión no que é o vecindario, que con cal vai ser o proxecto, cal é a fórmula, que é o que se vai a facer, que é o que vamos a aprobar hoxe, e creo que hai que deixarlle claro aos veciños que hoxe o que iniciamos é un procedimento para solicitar unha concesión, para que todo o mundo teña claro e para que despois non existan problemas, non pensen que isto xa é inmediato e a que a partir de mañán xa se poden facer esas plazas de estacionamento. Ben, gracias, Ángel. Rematado este primeiro turno, abrimos un segundo. Sí, a ponente da proposta, Marga. Sí, bueno, é un pouco por contestarlle as dúbidas que suscita o portavoz do Partido Popular. A ver, aquí non se está solicitando iniciar un proceso, se está solicitando un requisito para poder empezar a executar un proxecto. Todo o traballo anterior, evidentemente, xa está feito. Con respecto a que se debe de deixar claro, evidentemente aquí estamos traendo un requisito que nos pide Portos, que ten que pasar por acordo plenario, e a intención deste goberno é reunirse cos veciños e dar a coñecer todo o plan. O plan non solamente son as plazas de residentes, senón que tamén son outras alternativas e aparcamentos disuasorios para que tamén poidan aparcar de maneira libre os turistas que veñan a visitar a vila. Dito isto, ainda así, vou a detallar, neste caso, a proposta que se trae. Se fala de un espazo para a execución dun proxecto de parque, efectivamente, que vai a estar dotado de 25 prazas para xestión municipais dirixidas a residentes.
Segundo, se fala de 2 espazos en Paseo Arredeiras, que hai que decir que en moitas ocasións se lle requeriu a Portos de Galiza, sempre tivemos o non por resposta, pero conseguimos unha ferramenta que nos permita facer uso das mesmas. Entonces, bueno, vamos a seguir camiñando en constructivo. Estes ditos espazos están dotados cada un de 34 de 17 prazas. En total serían 34 prazas. Eses 2 espazos, máis o espazo que vamos a crear, estaríamos falando de un total de 59 prazas dirixidas para residentes. Evidentemente, non sei, eso, unha vez que se este contemplado e que este feito, temos que abrir a xudicación de ditas prazas para que as persoas teñan os requisitos pois para poder acceder ás mesmas como residentes. O que falaba o portavoz do Partido Popular, creo que o comentaba, e tamén está ben que se aclare, efectivamente, nos 2 espazos que se revirten esas plazas, que son un total de 34, decir que son prazas que non se, porque son prazas que se van a revertir tamén na zona do Porto, co cal non estamos eliminando ningunha praza para podelas facer de uso de residentes. Digamos que vamos a crear prazas de residentes e as prazas que eran libres van a quedar igual. Evidentemente, se vai a ter unha reunión cos veciños, se lle vai a presentar o plan, se van a presentar as outras alternativas, porque, como ben se dixo aquí, Combarro é un sitio que ten moitas necesidades, ten unhas características moi especiais, e iso tamén supón que a súa reorganización do tráfico e a creación de estacionamentos tamén precise de plan especial. E, bueno, esa é un pouco a idea. Realmente, ora, o que ven é este requisito, no momento que teñamos, entendemos que vai a ser o ok, pois se empezarían xa a executar as obras, é dicir, que xa non iniciaríamos, senón que executaríamos. Nada, simplemente era por aclarar ese punto que reseñaba Ángel. Nada máis. Gracias, Marga. Continuamos o turno. Silvia. Sí, nada, brevemente, polas dúbidas que plantexaba o portavoz do Partido Popular, pois é unha reordenación de todo o espacio do paseo que supón unha mellora importante para Combarro, e ao respecto do que se trae a aprobación, pois a proposta que o que vamos a votar é solicitar de Portos de Galicia a concesión de manial dos terreos ao Concello de Poio, que sería ese primeiro paso, ese primeiro requisito necesario e previo a acometer ningún tipo de obra nin de reforma deses espazos do paseo. E como explicou antes a Concelleira de Seguridade Cidadá, se trataría desas novas 25 prazas que se crean, que non existían e se crean, son de nova creación, máis esas 17 máis 17, que son as 34, que tamén se solicita a xestión municipal do que agora viñan sendo espacios onde a xestión era de Portos de Galicia. Máis que nada por centrar un pouco a votación da proposta que vamos a facer. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervención. Sí, Gregorio. Sí, gracias. A ver, creo que está suficientemente explicado. En calquer caso, bueno, decir ao señor Moldes que esperamos que Portos de Galicia teña ben aceptar esta proposta. Evidentemente, se lle plantexa unha proposta para que acepten. Entendemos que se vai a aceptar, porque entendemos que é bo para Combarro e creemos que incluso merece a aceptación por parte do Partido Popular de Poio. Entendemos que Portos de Galicia terá ben que se acometan estas melloras que creemos que son importantes para Combarro. Non é fácil nunha zona tan densa conseguir estacionamento, por lo tanto creemos que aproveitar estos espazos disponibles e aproveitar estas estrategias que permiten dispoñer na medida do posible de zonas de estacionamento operativos e próximos ás zonas donde habitan os residentes, que é donde teñen que ser, porque se non deixan de ser operativas, creo que son necesarias. Por lo tanto, esperemos que Portos de Galicia teña ben aceptar esta proposta que se plantexa dentro do Concello de Poio. E nada máis teño que decir. Gracias, Gregorio. Continuamos este último turno de intervencións. Ángel.
Nada, nos en principio pues vamos a votar a favor de, en este caso, de crear esas plazas de estacionamiento. Esperemos eso, que se analice moi ben todo o que se vai a facer e, sobre todo, que represente o que realmente demandan os veciños. Logo, nós estamos a favor de que se creen novas plazas, incluso entendemos que son insuficientes, como tamén entendemos a dificultade de conseguir espacios na zona, pero o que sí, eso, unha vez dado este paso e demais, o que sí pedimos é pois analizar ben o que se quere facer, como equipo de goberno, neste caso que sodes, os tres partidos que formades o goberno, que analizades ben cal vai a ser a actuación, de como se vai a repartir isto, todo eso que quede ben clariño, que se fale ben cos veciños, para que poida ser unha oportunidade, que poida ser unha resposta a unha demanda histórica e, sobre todo, que dé solucións, non que xenere conflitos, porque non sería bo. Logo, nós desde aquí, o noso voto a crear esas novas plazas de estacionamento e, sobre todo, a confiar a que se faga un proceso que represente o que realmente demandan os veciños de Combarro. Gracias. Os turnos se remataron. A ponente da proposta se ten algo que engadir, se non pasaríamos a votación. Nada, alcalde, eu creo que xa quedou perfectamente explicado, a miña proposta tamén, eu tampouco vou a remunerar, eu creo que podemos proceder a votar. Ben, gracias, Marga. Ben, pois entonces se pode facer unha votación nominal, pero eu entendo que hai unha unanimidade na proposta. Se os portavoces e os concelleiros están de acordo, pois tomamos o acordo como un acordo unánime da corporación. Estamos de acordo? En principio, sí. Por lo tanto, recóllese ese acordo. Continuamos co orden do día. O seguinte punto serían mocións urxentes. Alguna moción urxente que se presente? Non se presenta. Estado de execución. Grazas, alcalde. Punto 4939, expediente 461-2021, regulamento polo que se aproban os criterios para a prestación de servicios en réxime de teletraballo no Concello de Poio. Publicouse anuncio de aprobación inicial no BOP número 245 de 21 de decembro de 2021 no tabuleiro da sede electrónica do Concello no portal de transparencia, sección 9.1 normativa en tramitación, subsección 9.1.1 normativa en fase de información pública xunto co texto do regulamento aprobado inicialmente debidamente diligenciado. Punto 4947, expediente 3614-2021, recoñecemento extrajudicial de créditos 4-2021, uniuse certificación do acordo ao expediente. Asunto 4948, expediente 3629-2021, límite gasto no financeiro exercicio 2022, uniuse certificación de acordo ao expediente. Asunto 4949, expediente 3528-2021, orzamento xeral 2022, uniuse certificación de acordo ao expediente, publicouse anuncio de aprobación inicial no boletín oficial da provincia número 250 de 29 de decembro de 2021 no tabuleiro do Concello. Preséntanse 3 escritos de alegacións, o 3 e o 17 de xaneiro de 2022, informados por parte de Intervención Municipal, o 3 e o 18 de xaneiro de 2022, respectivamente o 20 de xaneiro de 2022, informado polo Servicio de Persoal e Intervención con esa mesma data e remitiuse para a súa inclusión na orde do día da sesión ordinaria do Pleno que terá lugar o 21 de xaneiro de 2022. Asunto 4950, expediente 460-2021, aprobación inicial, regulamento de policía local. Uniuse a certificación do acordo ao expediente, publicouse anuncio de aprobación inicial no boletín oficial da provincia número 251 de 30 de decembro de 2021 no tabuleiro da sede electrónica do Concello no portal de transparencia, sección 9.1 normativa en tramitación, subsección 9.1 apartado 1 normativa en fase de información pública xunto co texto do regulamento aprobado inicialmente debidamente diligenciado. Punto 4951, expediente 3637-2021, moción en apoio a reivindicacións e movilizacións dos sindicatos da Policía e asociacións da Garda Civil en contra da reforma da Lei de Seguridade Cidadá,
uniuse certificación do acordo ao expediente. Asunto 4952, expediente 402-2017, Urbanismo e Promoción Económica. Proposta, aprobación, prego de condicións particulares, concesión de Manial, Illa de Tambo a favor do Concello, de apoio para a cesión da propiedade de Manial denominada Illa de Tambo e propostas de actuación. Uniuse certificación do acordo ao expediente e remitiuse xunto co prego de condicións asinado polo señor alcalde a Delegación de Defensa en Galicia do Ministerio de Defensa, recibíndose no Concello resolución de concesión de Manial o 17 de xaneiro de 2022, número de registro de entrada 108. Gracias, alcalde. Gracias, Paula. Siguiente punto, decreto da alcaldía. Sí, punto número 10, a orde do día, decretos da alcaldía, período comprendido entre o 16 de decembro de 2021 ao 19 de xaneiro de 2022. Ben, siguiente punto é arragos a preguntas. Sí, alcalde, temos unhas preguntas. Perdón, cantas preguntas? 4. 4 preguntas. As que permite o reglamento, sí. A primeira é para a concelleira de Obras, Cervesada. E a pregunta é relativa que o 4 de maio do ano pasado trasladamos á Comisión de Urbanismo a preocupación da veciñanza polo estado no que se atopa o camiño do Souto en Combarro. É un vial que soporta moita auga, co peso dos coches estáse a desfacer. Non sei se lembra. E os veciños, víronse obrigados a sinalar o perigo con barreiras de paus para alertar os vehículos. Pasado un tempo prudencial, dende que fixemos a petición en Comisión de Urbanismo, a nosa pregunta é se teñen proxectado algún tipo de actuación neste camiño para o ano 2022, algún muro de contención para evitar que o vial siga desfacéndose para solucionar este perigo de desprendemento, sobre todo cando coinciden dous vehículos no vial. Cruzando. Gracias. Siguiente pregunta. Contestas. Sí. Gracias. A ver, en ese camiño xa estuvemos vendo como está o que o muro que decides que é necesario, pero realmente, tal como está, leva así moito tempo. Non é que caíra ningunha pedra do muro, nin que este tan perigoso. De todas formas, está previsto facer algún tipo de actuacións. Gracias. Segunda pregunta. Tamén para a concelleira de Obras, en relación tamén con outra petición que fixemos en Comisión de Urbanismo, neste caso en novembro de 2021, reiteramos unha petición para o acondicionamento do camiño da Costa da Riba, en Combarro tamén, cheo de fochancas en un estado que está moi deteriorado, e actualmente a pregunta sería se están satisfeitos co arranxo que ali realizaron, porque polo estado pódese ver que segue moi deteriorado. Sí, gracias. ¿Contestas? Sí, contesto, sí. Sí, a ver, aí había baches, repuxéronse, hubo unha reposición tanto do camiño que leva ao colexio como dese camiño. Que pasa? Que aí quere unha actuación máis importante que esperemos se poida redactar un proxecto para este ano 2022 e arranxalo tamén. Pero, sabemos que Pollo ten moitísimos kilómetros de camiños e, a verdad, ese é un dos máis deteriorados e se vai arranxar. Pero é imposible que todos estén perfectos, Siguiente pregunta. Esta é a última para a concelleira de Obras. Esta é relativa ao punto limpo fixo, que segue sen ter o noso concello. As condicións do contrato da empresa concesionaria do servicio de
do lixo obriga desde hai máis de 5 anos a instalar un punto fixo no Concello, un punto limpo fixo, perdón. Este punto limpo fixo non é substitutivo do móvil. De feito, hai moitos concellos que ofrecen as dúas opcións. A nosa pregunta é: cando exixirán a empresa Valoriza que cumpra o contrato segundo o cal está obligada legalmente a instalar un punto fixo e permanente, un punto limpo, fixo e permanente? Xa se anunciou no seu día que o punto limpo móvil era para sustituir, en principio, mentras a empresa non conseguía os terreos para poñer o punto limpo fixo. Entendemos que este servicio que se lle está dando aos veciños é moito máis operativo, é moito máis sinxelo, é máis práctico para os propios veciños, porque están tendo un punto limpo en todas as parroquias, un punto limpo móvil que se desplaza por todas as parroquias e que os veciños teñen moito máis próximo ese punto, o sea, se está facilitando a todos os veciños. De feito, o Concello de Poio foi pionero en este servicio e agora moitísimos concellos están adoptando este mismo servicio, porque os veciños se está facilitando ese servicio, que se lle recollan os inmuebles na propia parroquia, non teñen que desplazarse a ese punto limpo fixo que pode estar na parroquia de San Salvador e os veciños de Raxó teñen que desplazarse a San Salvador ou viceversa. Sabedes que o noso municipio é bastante disperso e o desplazamento tamén lle supondría un perxuízo á cidadanía. E desta maneira están, entendemos, bastante mellor servidos, porque teñen o seu punto limpo en cada parroquia. Sí, se nos estamos de acordo co punto móvil. Solo digo que ten que haber un punto fixo. Sí, e a última é para o Concelleiro de Facenda, Julio Barreiro. Sí, faga a pregunta, por favor. Sí, sería, como responsable das políticas económicas do Concello, se ten vostede pensado baixar o IBI ás veciñas e veciños de Poio? Concelleiro Centa, se quere contestar ou se por escrito. Sí, non está previsto, como sabe, é dicir, as políticas, o IBI se pode baixar antes de que empece o ano seguinte. É dicir, non sei o que vamos facer no ano 2023, para o ano 2022 é imposible. Ben, están contestadas as 4 preguntas. Dáse por rematado o pleno, se non hai máis preguntas. Algún grupo quere facer algunha suxerencia, algunha pregunta? Ben, pois queda rematado o pleno do día de hoxe. Moitas gracias a todos. Grazas. Hasta logo a todos. Boa noite. Boa noite.